Bueno, boas tardes a todos e a todas. Vamos a empezar o pleno ordinario correspondente ao mes de abril e vamos dar comezo, en principio, vamos a agardar un minuto de silencio polo asesinato machista de Josefa Fariñas, que a asesinaron o pasado 7 de abril no Concello do Bolo. Así que agardamos un minuto de silencio. E agora, antes de comenzar cos puntos de orden do día, gustaríame facer dúas mencións. A primeira a Rosana, a secretaria do Concello ata fai uns días, que como todos e todas saben, pois ten unha nova praza e deixou o Concello de Ames, polo menos temporalmente. Se todo vai ben, pois seguramente non volva. E, bueno, eu sempre pensei que era bo que se retirase no pleno, que podésemos despedir no pleno. A este pleno xa non iba a vir por motivos personais, pero ainda así quería facer unha mención a Rosani e desexarlle moita sorte na súa nova labor e que sepa que o Concello de Ames foi a súa casa durante 22 anos e vai a seguir sendo a súa casa durante todo o tempo que ela queira que sexa así. E tamén me gustaría facer unha mención, nominal ademais neste caso, bueno, como todos saben, este pasado luns tuvemos unha situación excepcional en todo o Estado, lóxicamente en Ames tamén, e quero poñer de manifesto e resaltar, por un lado, o bo facer e o bo actuar de toda a cidadanía de Ames, como sabíamos que non iba a ser menos, como sempre fai, esa responsabilidade e esa tranquilidade que amosou. Ademais, teño que dicir que foi un día onde non houbo máis incidencias dun día habitual, pero tamén quero destacar o traballo nominal, ademais, quero que sexa nominal neste caso, de varias persoas, unhas delas persoal do Concello, persoal municipal do Concello, outras persoas tamén que son da empresa pública de augas e outras que non son persoal do Concello, pero si colaboran activamente sempre que se lles chama que son voluntarios e voluntarias de protección civil. Co cal quero facer unha mención especial a cada un deles de maneira nominal, como lles decía. Polo personal do Departamento de Obras e Servicios Básicos, a Juan Calvo Ró e a Alejandro García Pampín. Por parte de Protección Civil, a Antonio Martínez Rodríguez, a Beatriz Vázquez Pérez, a Alexandre Nieves Justo, a Juan Manuel Fernández García, Esther Álvarez Feijó, Adrián Boubeta Fandiño, Carlos Fraga Adrio, Javier Franco Pérez, Carlos Endiña Nadal, Carmen Pintos García, José Luis Paz Conde, Carlos Endiña Pintos, Jaime Castiñeira Recarei e Gabriela Gómez Salazar. Gabriela Gómez Salazar. Personal da EPEL, a Ricardo Tosar Quintáns, a Jesús Vieito Martís, a Verónica Castro Quintáns e a Gemma, a xerente tamén, que tamén estuvo operativa o tempo que tuvemos este problema. E a Policía Local,
a Maximino García Vázquez, a Pablo Moure Barcia, a José Manuel Costa González, a José Manuel Jamardo Pardal, Diego Aniceto Vázquez, Martina Marcos Mosquera, Cristina Ferreira Vidal e José Manuel García Moure, algúns deles incluso doblando quenda. Co cal, o noso agradecemento polo traballo nese día difícil, complicado e, sobre todo, novidoso no que foi a emerxencia e o sucedido, e pouco podemos darlle máis desde aquí que darlle un aplauso e agradecerlle todo ese traballo. E pasamos agora ao pleno. O punto primeiro é dar conta ao pleno da Corporación dos decretos ditados pola Alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Os decretos van do 831 ao 1205, cun total de 375 decretos. O punto segundo é a dación de conta do plan orzamentario a medio prazo 2026-2028 do Concello de Ames. Ten a palabra a concelleira Susana Señorís. Boa tarde e noite a todos e a todas. Pois, efectivamente, damos conta do Plan Orzamentario 2026-2028, como ben saben, debido a que anualmente o Ministerio solicita que se lle remitan as proxeccións orzamentarias para un período de 2 anos. En cumprimento do previsto na Lei de Estabilidade Orzamentaria, elaborouse o Plan Orzamentario a medio prazo para o período 2026-2028. Para o ano 2026, establécense unha serie de medidas no estado de ingresos consistentes na modificación de certos impostos como son o IVTM, o imposto do incremento do valor dos terreos de natureza urbana, coñecido como plusvalía, e tamén se prevé a modificación das taxas da recollida do lixo para dar cumprimento á Lei de Residuos e a revisión de varias taxas e precios públicos. Recóllese tamén a concertación dunha operación de endebedamento para facer fronte ás distintas actuacións recollidas no novo Plan Edil. En canto ao estado de gastos, prevese un crecemento do gasto corrente debido á suba dos gastos de persoal, gastos no servizo da recollida do lixo e as novas licitacións que se atopan en curso, como poden ser o SAF, Servizo de Axuda no Fogar, escolas deportivas e os servizos de conciliación. O resto de incrementos no estado de gastos corresponde coa evolución tendencial dos mesmos. Para os anos 2027 e 2028 non se prevén novas modificacións do lado dos ingresos, polo que os datos incluídos no plan orzamentario responden a unha evolución tendencial tanto do gasto como do ingreso. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto terceiro, que é a aprobación, se procede das actas anteriores. Neste caso temos a da sesión ordinaria do mes de marzo, celebrada o 27 do 3. Non sei se hai alguna consideración, se non procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é excepcionar os límites cuantitativos do artigo 174.3 ao proxecto Ames Digital Water. Ten a palabra o o concelleiro de Servicios Básicos, Gustavo. Boas noites a todas e a todos. O meu agradecemento particular pola xente que estuvo operativa ao día do apagón. Trátase dun punto que é máis técnico que de obras. Digamos que os gastos de carácter plurianual rígense por unhas normas de gasto moi concretas. No primeiro ano, ao segundo ano da partida económica que xeneres, non se pode gastar máis que un 70%, no terceiro un 60% e no cuarto un 50%. Neste caso é unha subvención de máis de 1 millón de euros, no que o primeiro ano a partida económica era de 25.000 euros. Por tanto, por esta norma só podíamos xerar un crédito de 17.500 euros para o segundo ano. E a partida económica que necesitamos é máis de 700.000 euros. Por lo tanto, este punto xenera o crédito necesario para esta anualidade. Moi ben, abrimos unha primeira quenda de intervencións por parte do Espazo Común. Luisa. Boa tarde, noite a todos e a todas. En primeiro lugar, quería somarme tamén aos parabéns expresados polo alcalde, tanto persoal do Concello como de Protección Civil, Policía Local e Augas de Ames, así como a toda a veciñanza pola xestión e o comportamento que tiveron durante o apagón. E agora xa, entrando no punto que
que nos referimos, bueno, pues estamos ante outra consecuencia máis da falta de orzamento municipal para 2025, un goberno que, en lugar de negociar un novo orzamento e debatilo públicamente, prefiere aprobar pola porta de atrás en publicidade un plan orzamentario do que hoxe deu conta a concelleira, en no que se consignan, como ben dixo, novas operacións de endevedamento, unha delas precisamente para facer frente a este proxecto. Cando nin siquiera se renderon contas da execución da EDUSI, embarcámonos noutro proxecto que si ben ten unha finalidade importante, que é a modernización e eficiencia do ciclo integral da auga, tamén ten as súas sombras, como por exemplo, se temos unha empresa municipal de auga, por que o Concello que xestiona esta achega? Con estas accións o único que facemos é seguir creando duplicidades que dificilmente poden dar os resultados de eficiencia e eficacia que se buscan e que serían os desexables. Hoxe, ademais, pídennos que excepcionemos esta achega dos límites cuantitativos aos que fai referencia o artigo 174.3 da Lei de Facendas Locais, algo que, en palabras do propio concelleiro nas comisións, é difícil de explicar, é unha cuestión máis técnica que de obras, e que, ademais, leva consigo un endevedamento do Concello, de endevedamento que, ao final, pagaremos todos e todas as veciñas. Polo que, polas razóns antes expostas, o noso voto de espazo común vai ser de abstención. Moi ben, moitas gracias. Rosalía. Boa tarde, noite a todos e a todas, e sumarnos dentro do noso grupo tamén aos parabéns tanto ao persoal como á veciñanza. Ben, o artigo 174 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais establece uns límites cuantitativos aos compromisos de gasto plurianual das entidades locais, co obxectivo de garantir a sustentabilidade financeira. Pero a propia norma permite establecer excepcións xustificadas a estes límites, especialmente no caso de proxectos estratéxicos que conten con financiamento externo ou que estén alineados cos obxectivos prioritarios como a digitalización, a eficiencia ou a transición ecolóxica. O proxecto que hoxe traen a pleno é unha iniciativa esencial para modernizar e digitalizar o ciclo da auga, cun impacto directo na eficiencia da xestión pública, na sustentabilidade ambiental e na calidade do servicio ofrecido á veciñanza. Polo tanto, ao noso parecer, a devandita excepción está plenamente xustificada por diversas causas: o interese público evidente do proxecto, a súa alineación cos plans estratégicos nacionais e europeos e a existencia de financiamento externo. Todo isto permitirá maximizar o aproveitamento dos fondos públicos e europeos e mellorar a calidade dos servicios públicos e avanzar cara a un modelo de xestión máis moderno, sostible e eficiente. Polo tanto, unha vez máis, pensamos que os veciños non teñen que pagar que este goberno non dé quitado adiante os orzamentos e por iso adiantamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Polo Grupo Popular, José Ramón. Ben, moi boas tardes, noites a todos e todas. Ben, comenzar reiterando o que xa fixen esta mañán na Radio de Ames no nome do Grupo do Partido Popular, o agradecemento ao comportamento amosado pola veciñanza este pasado luns e todos os traballadores e traballadoras do Concello, Forzas e Corpos de Seguridade do Estado, Policía Local e Protección Civil, que tamén tiveron un comportamento excepcional de agradecer. Ben, entrando no fondo do asunto, como xa se dixo aquí, estamos ante unha actuación permitida pola Lei de Facendas Local, concretamente no artículo 174, pero non debemos deixar de falar de que é unha actuación excepcional. E por que é excepcional? Temos que recurrir a este mecanismo porque non temos os orzamentos do 2025 aprobados. Estamos con un orzamento do 2024 prorrogado, o que nos leva a facer das actuacións excepcionais a regla. Xa o fixemos o pasado mes de marzo nunha transferencia de crédito anulando a partida de limpieza rural para transferir a cociña económica e ao arranxo da cuberta da factoría. Entón, lóxicamente, en tanto en cuanto é unha actuación positiva, outro voto que non sexa... Votos a favor. Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 6º. Ratificación de decretos da Alcaldía de Personación e Defensa no procedimento abreviado 80/2025 tramitado no xulgado do contencioso administrativo número 2 de Santiago de Compostela. Ten a palabra o concelleiro de Persoal, Víctor. Sí, moi boa tarde a todas e a todos. Pois, bueno, efectivamente, estándose a tramitar no xulgado contencioso administrativo número 2 de Santiago de Compostela recurso contencioso administrativo contra a aprobación definitiva da 12ª modificación da relación de postos de traballo do Concello de Ames, a instancia dunha funcionaria do Concello, por cuestións de urxencia, emitiuse decreto de alcaldía acordando tanto a personación no procedimento como a designación da defensa do Concello no mesmo.
Non obstante, dando que a aprobación da RPT que se impugna foi un acordo de competencia plenaria, pois corresponde ao propio Pleno ratificar ditos decretos de personación e defensa, por tanto, que se somete a aprobación do Pleno e a ratificando dos mesmos decretos. Moi ben, abrimos unha primeira quenda, Luisa. Pois este punto non é máis que unha consecuencia do que levamos dicindo dende a aprobación da última modificación da RPT. Unha modificación, lembremos, feita a presa no último momento e que dende logo non tivo en conta as necesidades reais que presentan e demandan a totalidade dos traballadores e traballadoras do noso Concello. A personación do Concello é algo obrigatorio neste contencioso presentado por unha das nosas traballadoras, polo que o noso voto non pode ser que outro que a favor. Esperemos que desta vez sí que teñan a ben publicar a sentenza cando a teñamos, cousa que lles lembro levan sin facer dende fai máis dun ano. Moi ben, moitas gracias. Nati. Boa tarde, noite a todos. Pois, dentro do Grupo Municipal do BNG, pois, anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. José Ramón. Gracias. Bueno, en tanto en cuanto é un punto que é obrigatorio por lei, o personamento a notificación ao resto de demandados ou interesados e a comunicación do expediente, pois adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias, Víctor. Sí, no, simplemente unha aclaración que por parte, bueno, de Parceiro Espacio Común fan ao respecto, non? Decir que a aprobación da RPT foi feita, bueno, a presas no último momento, decir que non, foi un proceso longo de negociación, acordado por unanimidade por todas as organizacións sindicais, tamén polo propio Pleno, e, lóxicamente, calquera persoa, hai que lembrar que esta RPT afecta a preto de 260 traballadores e traballadoras, únicamente hai unha impugnación judicial que, lóxicamente, calquera en defensa dos intereses pode formular. Por tanto, bueno, agardaremos que será o resultado ao respecto, pero, bueno, lóxicamente, calquera pode, no que entenda que se pode ver afectado persoalmente por esta RPT, pois nada. Ora, nada máis lonxe de pensar que isto vai ou atenta contra os propios traballadores cando é unha relación de postos de traballo moi aplaudida, moi recoñecida e con anuencia e o compromiso de todas as forzas sindicales, non máis. Moitas gracias. Segunda quenda. Nada, simplemente indicarlle ao concelleiro que por moito que diga que foi un proceso largo de negociación, que non o dubido para nada, estará comigo en que se trouxo no último momento por urxencia e porque xa non se podía esperar máis porque senón non entraba. E que, dende logo, foi aprobada por unanimidade dos representantes sindicais, non quere decir que representaran a absoluta totalidade o 100% dos traballadores e traballadoras deste Concello, nin que estuveran de acordo. De aí as diversas alegacións que se fixeron a esta RPT e aquí temos como mostra pois esta demanda. Moitas gracias. Alguna cuestión máis? Nati? José Ramón? Víctor? Pois nada, pouco ratificar o que decía anteriormente. O feito de traelo non por urxencia foi polo compromiso de aprobalo dentro do 24, dentro dun período de ámbito de negociación. É simplemente decir, bueno, que no seu momento que se plantearon, é certo que este único contencioso administrativo, pero as alegacións que se fixeron, que recordar que foron 10, todas resoltas polo propio Pleno desestimándolas. Por tanto, creo que o que se pode decir que non cabe que decir máis que perfectamente unha RPT perfectamente recoñecida e que conta co respaldo da inmensa maioría dos traballadores e traballadoras. Moi ben, moitas gracias. Procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora co punto 7º, que é a resolución de alegación e a aprobación definitiva da modificación do regulamento da Rede Municipal de Comedores Escolares Bos días, cole e tardes divertidas do Concello de Ame. Ten a palabra a concelleira, Carmen. Boa noite a todos e a todas. En primeiro lugar, gustaríame sumarme tamén ao agradecemento que fixo o alcalde e, por suposto, ao persoal dos comedores, xa que o alumnado o día do apagón puido comer con normalidade, e tamén ao persoal dos servicios de conciliación, xa que fixeron posible a xestión ese día. Ben, xa no que respecta ao punto, primeiro informar que durante o período de exposición pública houbo, como consta nos informes, un erro que se tivo que corrixir. En segundo lugar, xa no que respecta a este período de exposición pública, presentáronse dúas alegacións por parte da AMPA de Agro do Muiño. As dúas desestímanse íntegramente, xa que a primeira, tal e como figura nos informes, non existe exclusión do alumnado de ningún tipo, xa que a situación de ocupación dos traballadores non se refire únicamente á ocupación laboral, senón que vai máis alá. E, por outra banda, faise referencia á Instrucción 2/2024, que establece uns criterios de admisión no caso de que haxa máis solicitudes que prazas disponibles.
e no convenio que temos ca Consellería para a xestión do comedor escolar non existen instruccións sobre criterios de admisión. En segundo lugar, solicítase a eliminación do artigo 33, procedemento ante conductas inadecuadas, e como se tratou en numerosas xuntanzas cas AMPAs e cas direccións dos centros, decidiron as propias direccións non ser partícipes na toma de decisións en canto a este punto, precisamente por non formar parte dos servizos de conciliación, senón da Xunta de Galicia, polo que tamén se desestima. Moitas grazas. Bueno, abrimos unha primeira quenda, Luisa. Pois, no mesmo sentido da nosa intervención no pleno de xaneiro, no cual se trouxe a aprobación inicial da modificación deste regulamento, volvo a recordar que esta é unha modificación na que se levaba moito tempo traballando. Como todos e todas sabemos, ao principio estableceronse varias mesas de traballo ca comunidade educativa, negociacións, conversas, que tras varios desencontros derivaron nunha interrupción unilateral por parte do Concello de ditas mesas e a presentación posterior do borrador. Borrador que sometemos a votación no Consello Sectorial celebrado de setembro de 2024 e que lles lembro non acadou nin o consenso nin a aprobación por parte de toda a comunidade educativa, como se desprende tamén das alegacións presentadas e da que hoxe temos coñecemento. Polo tanto, como ben dixemos, dende Espazo Común, e volvemos a repetir, a comunidade educativa no seu momento dixo non a este borrador, a vostedes deulles igual e o trouxeron igualmente a pleno, acadando o voto favorable do Partido Popular e vulnerando o acordo que se tiña ca comunidade educativa de consensuar todo o referente aos servizos de conciliación e, polo tanto, desvirtuando a finalidade para que se creou o propio Consello de Educación. Si en algo lles teño que dar a razón e estar de acordo con vostedes en as declaracións que fixo o señor García fai un mes, dicindo que nadie pode negar a súa valentía, entrecomillado. Tocamos cousas que outros gobernos en maioría non se atreveron a tocar, e isto é un exemplo delo. Dito isto, se naquel momento o noso voto foi en contra, hoxe mantémolo polas mesmas razóns. Moitas gracias. Carlos? Antes de comezar, súmome tamén aos agradecementos dos traballadores e traballadoras do Concello, tamén especialmente ás traballadoras dos comedores, que, como xa sabemos, houve algunha incidencia, e, sobre todo, imagínome, non, as que son nais e pais, pois, ante a falta de comunicación e onde estaban os cativos, pois iso agrávase. Igual que a compañía de Espazo Común, non vai a cambiar tampouco moito a noso posicionamento político, que hoxe esteamos aquí debatindo pois estas alegacións, pois o que fan simplemente é confirmar que este regulamento non está consensuado coa comunidade educativa e que as AMPAs non estaban conformes pois co que se aprobou no regulamento. Xa nas xuntanzas que tivemos en plenos anteriores xa comentamos que isto non era un regulamento propio dun goberno que se di social. Vemos máis recortes e un incremento dos custos para as familias e non se blinda tampouco ao traballo, aos ratios de monitores que se leva pedindo. Hai nada, tiñamos un regulamento que fora aprobado, que tiña só un ano de vixencia, e que evidentemente se podría mellorar, porque todo é mellorable. Por exemplo, poño este exemplo, non, de blindar ese ratio de monitorado. E falábamos hoxe do que pasou este luns, non? E non me quero imaginar nun suposto caso de que volva a pasar un acontecemento igual, na que haxa un ratio superior, non, de cativos para o monitorado. Así que, nada, simplemente salientar o noso voto tamén desfavorable. Moitas gracias, Pablo. Bueno, boa noite outra vez a todos. O que ven agora a pleno é a resolución dunha alegación baseada e a súa consecuente aprobación definitiva do regulamento de comedores e dos servicios de conciliación e unha desestimación desta alegación que conta con informes técnicos do departamento correspondente que propoñen a súa desestimación. Non é unha cuestión política, entendemos, por lo tanto, sendo unha cuestión técnica, dar o noso voto a favor. Moitas gracias, Carmen. Sí, en primeiro lugar, decirlle á concelleira de Espazo Común que precisamente estes puntos que figuran nestas alegacións tratáronse en xuntanzas ben no artigo 33, como dixeron as propias direccións dos centros, polo tanto, non ten obxeto que figure nunha alegación, o que é totalmente tamén respetable. E o primeiro punto que respecta
A ocupación dos proxenitores tamén se tratou e se consensuou en numerosas ocasións, xa que, como saben, está totalmente desfasado o número de familias que fan uso deste servizo e, polo tanto, tamén o número económico do que estábamos falando e que fan que este servicio sexa insostible no tempo. O Partido Socialista, atrevoume a dicir que é un partido valente, como dixen aquí, no que está garantindo precisamente os servicios de conciliación, que é un aspecto totalmente social, como sinalaba o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, e o ratio tamén do que fala dos monitores non se vai a tocar e figura exactamente igual no regulamento que como figuraba fai anos. Moitas grazas. Moitas gracias. Abrimos segunda quenda. No? Carlos? Simplemente se pode explicar que por que non foi sostible ata agora ou neste momento non é sostible é que leva ao cambio e cando digo que realmente non é un regulamento social ou polo menos é discordante ou pode ser discordante no tema social, eu non o digo eu díxose no último pleno en xaneiro, este regulamento encaixaría perfectamente nun concello no que gobernase o Partido Popular. Eso non o dixo eu, eso dixo a compañeira do Partido Popular. Entendemos que se un regulamento que parte do Partido Socialista debería ser diferente á oposición que ten enfrente, non? É que se fora un regulamento social estarían votando favorablemente as forzas de esquerda ou que se denominan de esquerda fronte ás forzas que non se denominan de esquerda neste consistorio. Gracias. Moitas gracias. Pablo? Por alusións, como dixo o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, que as palabras da voceira do Partido Popular de que este é un regulamento que podería ser perfectamente do Partido Popular, entendo que se refería a voceira do Partido Popular a que é un regulamento que garante a sustentabilidade no tempo de que se poida seguir prestando este servicio de conciliación. Un servicio de conciliación que naceu xa fai máis de 2 décadas neste Concello e que todos, alá por donde imos, presumimos del e é unha das señas de identidade do noso Concello. Para que o poida seguir sendo, hai que tomar medidas, o que non se pode mirar para o outro lado sin ser responsables. Hai responsabilidade, non a pagan os políticos, sino que en a pagan son os usuarios dos servicios de conciliación e por eso o Partido Popular votou a favor deste regulamento e volvería a facer. Moitas gracias. Carmen? Sí, estes servizos non estaban sendo sostibles no tempo por varias cuestións. A primeira é que, como saben, en Ames estánse asentando cada vez máis familias. Fai anos os servizos de conciliación tiñan 1000 usuarios, agora rondamos os 1500. Como comprenderá, facer de cociñar para 1000 persoas non é o mesmo que facelo para 1500. Tampouco é sostible por datos económicos, creo que vostedes coñecíanos cando gobernaban perfectamente. E precisamente, como dicía o concelleiro do Partido Popular, creo que temos que ser consecuentes, ser valentes e tomar decisións que nos poden gustar máis ou menos, pero que hai que facer. Moitas grazas. Moitas gracias. Eu, simplemente por aclarar, e como son o máis veterano da corporación agora mesmo, que xa me fastidia, quero recordar algunhas cousas tamén que seguramente se nos esquecen. A última modificación completa e ampla do regulamento a fixo o Partido Popular no ano 2011. Non sei se acordan vostedes, pero si a fixo. A última modificación ampla. Despois, nós, cando chegamos no goberno, o que fomos facendo foron modificacións puntuais, pero non nos atrevemos en ningún momento a tocar o regulamento como tal. Co cal, que quero dicir con isto? Que aquí non estamos falando, eu creo que o que decía o compañeiro Carlos, compañeiro da corporación, sin ánimo de entrar en polémicas, ni moito menos, de que non é un regulamento social, eu discrepo con vostede. Eu creo que é tan social como era o anterior. Aquí o que se fixeron, tan social, usted, cando queira, me di as cláusulas ou os artigos que non son sociais, que se modificaron, que non son sociais. Aquí o que se estuvo primando, tanto no regulamento como na ordenanza fiscal, foi precisamente que as persoas que teñen unha renta máis baixa non paguen, ou paguen menos. E o que se fixo na ordenanza fiscal foi precisamente que as familias ou as rendas máis altas
paguen máis do que viñan pagando ata agora. Por iso se crearon 2 tramos máis. Pero o que concerne ao regulamento é totalmente social, igual de social que era antes. E o que di vostede dos monitores de blindar, está o artigo escrito exactamente igual co que di vostede, co que estaba anteriormente, exactamente igual, non houve ninguna modificación. Eu que formaba parte daquele goberno onde se modificaron, fixeron modificacións puntuais, en ningún momento se planteou, por parte dese goberno, facer unha modificación dese artigo en concreto, porque estábamos todos de acordo e entendíamos o que había nese artigo. Igual que no resto de asuntos. Co cal, dicir que non é social, porque o Partido Popular votou a favor ou porque a portavoz do Partido Popular dixo que valdría para que o Partido Popular o presentase. Recórdolle que o Partido Popular no ano 2011 xa aprobou o regulamento, ademais tamén falado coa comunidade educativa e co resto dos partidos políticos. Simplemente por aclarar. Procedemos entonces á votación. Votos a favor. Grupo Socialista, Grupo Popular. Votos en contra. BNG e Espacio Común. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto 8º, que é a resolución do contrato do Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Ames. Ten a palabra a concelleira de Benestar Social, Uxía. Moi boa noite a todos e a todas. En febreiro do 2023 se adxudica o contrato do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Ames á empresa Os Ventos, con unha duración de 2 anos que son prorrogables por un período de outros 2 e en total como un máximo de 4 anos. No pleno de febreiro do 2025 se inicia un expediente para a resolución do contrato do servicio sendo contratista a empresa Os Ventos. A motivación do inicio deste expediente son os numerosos incumplimentos que a empresa contratista tivo no noso Concello, dándolle un plazo máximo de 10 días naturais co fin de que se puideran alegar e presentar documentos e xustificacións que a empresa estimara convenientes. Dentro do plazo, o contratista presenta unhas alegacións nas que se opón ás causas de resolución que se lle invocan por parte do Concello e ao que se unen a aseguradora e ao balista do contrato. Segundo o Concello, en sesión plenaria se propón a desestimación desas alegacións e se propón ao Consello Consultivo de Galicia a resolución de dicho contrato do servicio. A data 10 de abril recíbese o dictame do Consello Consultivo na que se informa favorablemente a partida e a proposta que se fai dende o municipio ao noso Concello. A proposta ao pleno, por todo o exposto, é que sen quórum especial adoptar as seguintes medidas: levantar a suspensión que se acordou en pleno de marzo do 25 para tramitar o expediente de resolución. Se desestiman as alegacións presentadas por Os Ventos en coherencia co dictamen do Consello Consultivo de Galicia. Incautar e declarar a pérdida do aval por danos e perxuízos que esta resolución ocasione, declarando a non conformidade para contratar así como publicar o acordo no perfil do contratante na plataforma de contratación do servicio público. Tamén comunicar á empresa, contratista e o avalista os acordos expostos, os cales poñerían fin á nosa vía administrativa. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Non me vou estender na xestión desacertada, o meu modo de ver neste punto, que vai desde forzar unha rescisión do contrato por mala execución pouco antes da súa finalización, a ter que declarar a caducidade do primeiro expediente, iniciar un novo ao mes da conclusión da vixencia do mesmo, pasando todo isto polos erros procedimentais que nos levaron a unha situación tan surrealista como que, por un lado, se lle rescinde o contrato á empresa e, por outro, se lle exixe unha prórroga forzosa na prestación de servicio e mesmo que, habéndolle rescindido o contrato, se poidese voltar a presentar
a unha nova licitación tendo que vare mala que as outras aspirantes. Esperemos polo ben dos usuarios e usuarias dos servicios, sobre todo polas propias traballadoras, que isto remate hoxe aquí, porque cabe lembrar que o Consello Consultivo neste último informe non entra a facer valoracións nin sobre a prórroga forzosa, nin sobre a orde de continuidade do servicio, nin sobre as irregularidades procedimentais, que aínda que o Consello Consultivo non as considera sustanciais, sí que lle poderían servir á empresa de base para unha futura judicialización do conflito. Tamén me gustaría facer fincapé no punto 4 do informe de resolución do contrato, no que se fala da incautación e pérdida de garantía definitiva por un importe de 132.337,08 euros, deixando a vía aberta a unha posible reclamación de danos e perxuicios. Gustaríame que me aclarasen se consideran a incautación suficiente ou se pola contra van a pedir indemnización por danos e perxuicios, así como tamén preguntaría se xa se iniciou o expediente de prohibición para contratar. Moitas grazas. Moitas gracias. Alexandre. Boa noite a todos e a todas. Eu tamén me uno ao recoñecemento ás traballadoras dos servizos públicos como as traballadoras do SAF. Esta resolución do contrato do Servicio de Axuda no Fogar é a quinta vez que se trae a pleno, sendo a primeira delas no pleno ordinario de mes de outubro do ano pasado. Como a compañeira no punto da subsanación de deficiencias, pregamos que haxa máis dilixencia en resolver un contrato no que todas as persoas estamos de acordo en que se resolva. Toda a corporación, técnicos, usuarios e mesmo os traballadores do servizo. E simplemente adiantamos o voto favorable. Obrigado. Moitas gracias, Oliva. Boas tardes, noites a todos e a todas. Tendo en conta os informes sobrantes no expediente e as conclusións do informe elaborado polo Consello Consultivo de Galicia, no que por unanimidade dos seus membros informa favorablemente a proposta de resolución, non podemos facer outra cousa que anunciar o noso voto favorable. Moitas gracias. Uxía. Segunda quenda. Votamos entonces. Perdón. Sí. Perdón. Non, é que, bueno, como decía na miña intervención anterior, gustaríame que me aclarasen se consideran a incautación suficiente ou se pola contra van a pedir indemnización por daños e perjuicios e se xa se iniciou o expediente de prohibición para contratar. Moitas gracias. A ver, a licitación, o expediente de licitación xa está en proceso en marcha, vale? O seguinte punto, bueno, é unha mostra de que sí que se iniciou, por un lado a non contratación e por outro lado a nova licitación. E a incautación do aval é pola nosa parte. A partir de aí, cada familia pode facer a súa denuncia, é dicir, nós temos un servicio licitado, nós non podemos ser, se hai algún usuario ou usuaria que teña algún problema coa empresa, eu creo que eso se ten que facer a modo persoal e familiar. Moitas gracias. Procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9, a adxudicación do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Ames, tramitado mediante procedemento aberto de varios criterios de adxudicación suxeito á regulación armonizada de trámite urxente e tramitación do gasto anticipada. Ten a palabra a concelleira. Sí, por ahora sí. Bueno, a Xunta do Goberno local de sesión do 13 de febreiro realiza a clasificación das ofertas para a nova adxudicación do servizo do SAF e mediante o proceso de aberto os criterios da adxudicación e suxeitos á regulación armonizada e tramitación urxente, a empresa clasificada en primeiro lugar foi a Tendecare SL, polo que se propón ao pleno da corporación adoptar os seguintes acordos: adxudicar un contrato a esta empresa, autorizar e dispoñer o gasto total de 2.992.993,66 euros do orzamento municipal, sendo un gasto plurianual que vai nos exercicios do 2026 e do 2027. A duración do contrato sería por 2 anos, podendo prorrogar anualmente con un máximo de 4 anos, e o inicio do contrato e a prestación sería a partir do 1 de xuño. Subrogación do propio personal, e no caso da folga, a empresa adxudicataria debería de manter informado permanentemente o responsable do contrato das incidencias e do desenvolvemento da folga. Os pagos faránse igual mensuais e de mes a mes vencido, e a facturación será reflectada horas prestadas. A
modificación do contrato pode ser como un máximo de 20 horas no que haxa diferencia de servicio do SAF de dependencia ou de libre concurrencia. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, como explicou a concelleira, pois a adxudicación do contrato de servicio da axuda no fogar é a empresa Tendecare por unha duración de 2 anos prorrogable a 4 por un importe de 2.992.993,66 e un precio hora de 22,65. É a adxudicataria que comenzará a prestación do servicio o día 1 de xuño, que esperemos sexa todo o dilixente que se precisa en servicios tan importantes e tan sensibles como este. Moi ben, moitas gracias. E Alexandre? Boa noite de novo. Simplemente neste punto, o primeiro que chegou na documentación remitida en castelán, pedimos que se nos remita en galego. E segundo, o que lle pedimos desde o BNG, neste caso é a Xunta, é que xestione directamente o servicio do SAF, como indica a Lei 27/13 de 27 de decembro. E adiantamos o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Polo Grupo Popular, Oliva. He visto o expediente, como ben xa dixo a concelleira, compra adxudicar o contrato a empresa Tendecare, solamente esperemos que esta nova empresa supoña unha mellora de calidade no servicio, polo tanto, anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Uxía? Algúnha segunda quenda? Nada, votamos entonces. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 10º, que é a aprobación inicial do regulamento do Consello Sectorial de Xuventude do Concello de Ames. Ten a palabra a concelleira, Carmen. Sí, vencido o prazo de 20 días hábiles a contar dende a publicación deste regulamento na web oficial en base a isto, emítese un informe do Departamento de Mocidade onde se fai constar que transcorrido o prazo de suxestións establecido non se presentou ningunha achega ao regulamento por parte da cidadanía. Por todo o exposto, dado que o texto acada o apoio unánime do Consello, non existiron achegas durante o trámite de consulta pública e o seu contido se considera axeitado para o bo funcionamento do Consello Sectorial. Propónse a aprobación inicial e quixera agradecer aos partidos políticos a creación do mesmo, asistindo a xuntanzas propostas pola Concellería, xa que este vai a supoñer un feito a salientar onde se vai a amosar unha participación activa, espero, da nosa xuventude. Gracias. Moitas gracias. Abrimos primeira quenda, Luisa. Pois, en principio, en primeiro lugar, agradecerlle á técnica de mocidade o seu traballo e á concelleira a súa boa vontade ao incluir a maioría das aportacións que fixemos dende Espazo Común neste regulamento. O único que o mellor lle podo decir ao respecto a este regulamento é que me gustaría que houvese máis participación en canto a membros mozos, cousa que xa lle trasladei nas xuntanzas, e que o que tamén lle comentamos foi por escrito. Tamén nos gustaría, xa que agora vai levar dende educación tanto o Consello dos Nenos e das Nenas, que aproveito para lembrarlle que leva 2 anos sin convocarse, perdéndose unha parte importante do que significa a participación, como foron, por exemplo, o Consello de Participación Infantil Autonómico, no que tiñamos prazo, as diversas xuntanzas de consellos sectoriais convocadas nestes 2 anos, pero, bueno, ao que iba, xa que agora se centralizaron os 2 consellos en educación, pois sí que nos houvese gustado máis que se tivera en conta esta cuestión para fornecer un pouco máis o que é o Consello Sectorial dos Nenos e das Nenas, aproveitando para subir a idade dos participantes neste Consello hasta os 14 ou 16 anos para igualalo aos outros consellos infantís existentes, e que o de mocidade empezase nesta idade, a partir desta idade, dándolle así unha continuidade tanto a ambos concellos como a rapazada implicada nos mesmos. Moitas gracias. Escarlata. Ola, moi boa noite a todos e a todas. Ao igual que o fixo a compañeira Luisa, quixera dende o BNG agradecer á Concelleira de Mocidade que neste regulamento que sometemos á súa aprobación inicial se incluíran algunhas das propostas e das achegas do noso grupo municipal. E tal e como a Concelleira explicou, recóllese no informe da técnica da área que o día 13/3 do 2025, que venceu o prazo de 20 días hábiles para que a cidadanía
fixese as achegas que considerara oportunas, que non se presentou ningunha, e, bueno, lóxicamente, dende o BNG anunciamos o noso voto favorable e instamos o Goberno, tal e como fixemos dende o inicio da creación deste Consello, a que fomente, pois, de xeito decidido, a participación xuvenil, que sexa unha prioridade política, xa que unha cidadanía comprometida pois se garante dunhas políticas eficaces e sensibles á realidade social. Moitas gracias. Moitas gracias. Pablo. Boa noite outra vez. Hoxe que ven a pleno é a aprobación do Regulamento do Consello Sectorial da Xuventude. Recapitulando, como sabemos, recentemente creouse este Consello. No propio Consello aprobouse por unanimidade de todos os membros o borrador de regulamento e o regulamento que agora aprobamos aquí. Non se fixeron achegas durante o trámite de exposición pública e o que agardamos agora é que se poña en funcionamento canto antes xa dun xeito práctico e que sirva como altavoz de toda a veciñanza moza do noso Concello, o Concello máis novo de Galicia, para ser unha canle de participación da xuventude, porque ao final a xuventude de hoxe é o futuro, é o activo máis importante que ten o noso Concello e é o que hai que poñer en valor como Goberno municipal e como corporación. Así agardamos que sexa e instar ao Goberno a que así o faga. Moitas gracias, Carmen. Sí, simplemente aclarar que, como se dixo nas xuntanzas, como sinalou a técnica de mocidade, en primeiro lugar, que a idade que aquí se recolle simplemente fai referencia ao público, como se dixo, que hai nos clubes de mocidade, dos trouleandos que se fan e demais actividades. En segundo lugar, que tamén, como se dixo nas xuntanzas, ao final a composición atende á demanda tamén, non creíamos convinte o foro no que se deberían recoller asociacións deportivas, culturais, que para eso xa existen. Grazas. Moitas gracias. E segunda quenda, votamos. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto 11º, que é a primeira modificación do convenio de colaboración do ano 2024 entre o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e o Concello de Ames para o desenvolvemento do programa Xantar na Casa. Ten a palabra a concelleira, Uxía. Ola de novo, e comentar que dende o ano 2018 o Concello de Ames adquiriu co Consorcio Galego un convenio de colaboración para o desenvolvemento do programa de Xantar na Casa dirixido iniciado con 20 prazas e dirixido a diferentes colectivos. Maiores de 60 con autonomía limitada, dependentes en apoio familiar, menores de 60 anos con inclusión social e avaliados por servicios sociais. Dende o 2018 foronse ampliando o número de prazas conveniadas por un incremento de usuarias no servicio ata chegar actualmente a 35. Das cales 30 son beneficiarias e existen 10 pendentes de valoración a data do 30 de marzo. Polo que o Concello de Ames formula unha nova petición de ampliación de plazas ao consorcio, pasando así nun total de 35 a 45. Faríase facendo así unha adenda ao convenio que entraría en vigor o día xusto da asignatura, tomando como inicio do contrato o 1/1 do 2025 e a vixencia co convenio asignado o 19 de abril do 2024. Moitas gracias. Abrimos primeira quenda. Luísa. Bueno, pois esta é unha modificación que consiste na incorporación desta adenda enviada polo Consorcio de Igualdade e Benestar ao aumentarse o número de plazas do servicio no noso Concello. Por lo tanto, anunciamos o noso voto favorable. Moitas gracias. Rosalía. Ben, tal e como explicou a concelleira, o que nos ocupa neste punto é a modificación do convenio asinado co Consorcio Galego de Igualdade e Benestar do Servicio de Xantar na Casa sobre a necesidade de incrementar o número de prazas. Concretamente, incrementanse en 10 o número de plazas que van poder acceder a este servicio no noso Concello e que a día de hoxe están pendentes de avaliación polo persoal técnico de servicios sociales. Entón, entendendo que isto supón un beneficio para os veciños e veciñas, adiantamos o voto a favor. Moitas gracias, Oliva. Boas tardes, noites outra vez a todos e a todas.
O programa Xantar na Casa é un programa da Xunta de Galicia que dá servicio de comida a domicilio das persoas que precisan. O aumento de 35 a 45 con 10 usuarios novos para o noso Concello é unha mostra máis da aposta do Goberno do Partido Popular por facilitar e garantir unha alimentación equilibrada e de calidade adaptada ás necesidades das persoas maiores, dependentes e en risco de exclusión social. Por lo tanto, anunciamos o noso voto favorable. Perdón, moitas gracias, Uxía. Segunda quenda. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 12º, que é a adhesión do Concello de Ames á Asociación Ames Solar e conformidade á proposta de estatutos. Ten a palabra o concelleiro, Javi. Ola, boa noite a todas e a todos. Eu tamén quero sumarme eses agradecementos a todo o persoal do Concello que colaborou o LUNS activamente ante esta apagón e tamén a veciñanza polo seu comportamento. Co tema que nos ocupa agora, seguindo a senda das políticas de aforro enerxético e de descarbonización que está levando a cabo o Concello, hoxe queremos dar un paso máis para constatar a creación das comunidades enerxéticas. Despois de varias xuntanzas da Oficina de Transformación Comunitaria, da OTC, coa veciñanza e Concello, varias veciñas e veciños acordaron a constitución dunha comunidade enerxética. Para leválo a cabo é necesario constituir unha asociación sen ánimo de lucro e coa axuda do Departamento Xurídico da propia OTC, os futuros membros da comunidade elaboraron un borrador de estatutos da referida asociación denominada Ames Solar. Para que o Concello sexa membro con dereito a voz e voto na mesma, traemos ao Pleno a aprobación dos seguintes puntos. Primeiro, da participación do Concello en calidade de persoa socia na Asociación de Ames Solar, a cal se constituirá baixo a fórmula xurídica dunha asociación sin ánimo de lucro conforme ao establecido nos estatutos e na normativa vixente. Segundo, aprobar a proposta de estatutos da Asociación de Ames Solar. Terceiro, designar como representante do Concello de Ames a un representante, do Concello de Ames para participar en debandita asociación. E cuarto, facultar ao alcalde para a firma de documentos necesarios que formalicen esta participación. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Pois a verdade é que está moi ben traballar nesta línea, e no noso Concello estánse dando pases importantes neste sentido e ademais facelo para acadar un bo resultado, xa que de outro xeito estaríamos a falar de malgastar recursos públicos e non me cabe a menor dúbida que tanto o Concello como o Concelleiro están moi concienciados co tema e porán todo da súa parte para que isto sexa así. E digo isto porque quero lembrar que en novembro de 2020 aprobouse un plan para a acción para o clima e a enerxía sostible, un plan no que non se nos recolleu a mención, ningunha mención sobre a Oficina de Transformación Comunitaria ou sobre a creación de comunidades enerxéticas locais, polo que entendo que a raíz desta aprobación e de todos estes traballos que se están facendo deberíamos retomar ese plan ou polo menos modificalo neste sentido para incluir as OTCs e as comunidades enerxéticas. Ademais, deberíase informar novamente do seu seguimento, xa que dende xunio de 2022 non voltamos a ter ningunha información máis sobre o mencionado plan. Moi ben, moitas gracias. Carlos. Dendo BNG queremos adentar o noso posicionamento a favor de todas estas iniciativas que promovan e traballen a prol das enerxías limpas e renováveis, que favorezan para termos unha mellor calidade de vida tanto na veciñanza como na totalidade das galegas e galegos. A emerxencia climática, a injusticia social e, sobre todo, os abusos do sistema enerxético actual obrigan-nos a adaptarnos e deseñarnos ferramentas como as comunidades enerxéticas para actuar localmente, creando un modelo enerxético máis democrático, máis sostible e máis xusto. Na proposta que se nos traslada, esta comunidade enerxética non terá ánimo de lucro e os beneficios xerados pola produción de enerxía renovable vanse revistir, ou eso se nos di, na mellora de vida da veciñanza, combatendo a pobreza enerxética e apostando por aquelas familias que máis o precisan. Impulsar un novo modelo enerxético e combater a desigualdade do noso Concello son motivos que nos moven para apoiar a adhesión a esta asociación, para tentar que non haxa ningún fogar de Ames sen calefacción ou mesmo sen luz para estudar.
E para evitar isto mesmo, gustaríame se pudese resolver algunhas dúbidas de como se vai contribuir á mellora do noso Concello. Entre as dúbidas que nos asaltan, por exemplo, como se ten pensado distribuir os beneficios socialmente, se sabemos que ratio habrán por extensión as dúas localizacións seleccionadas ou previstas polo Goberno municipal ou que zonas concretas do Concello van a poder participar. No caso de que o funcionamento das comunidades enerxéticas se consolide finalmente no noso país medre a participación, como actuará o Goberno no caso de aparecer, por exemplo, outra asociación no noso Concello. E tamén se nos poden informar de cantos veciños e veciñas pediron xa formar parte. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Pablo. Boa noite. Como xa explicou o Concelleiro de Medio Ambiente, o que vemos a pleno é a adhesión do Concello á Asociación Ame Solar, que, como todos sabemos, pola exposición fantástica que fixeron o equipo técnico que traballou neste proxecto man a man cos veciños e con todos os axentes implicados na pasada presentación ao público da semana pasada, esta nova asociación nace cun obxectivo de integrar unha comunidade enerxética que se vai a crear para favorecer a transición e a descarbonización do noso Concello e garantir ou aportar o noso grao de area ao futuro e facer que seixamos non plenamente independientes, pero sí unha parte máis importante con certa autonomía enerxética respecto ao resto de situacións. Actualmente, como xa explicaron tamén nesa xuntanza que houve a semana pasada, esta asociación é unha asociación sin ánimo de lucro, polo tanto non vai a xerar beneficios. No caso de que xerase beneficios, o Concello non podería participar ao menos deste xeito, porque estaría intervindo nunha actividade económica e o Concello, para intervir nunha actividade económica, pois non podería participar deste xeito. A redistribución, como se explicou nesa xuntanza, a redistribución non dos beneficios, pero sí do excedente de produción que se xere nesta nova comunidade enerxética, farase cunha compensación nos recibos da luz de todos os asociados desta asociación. E, en canto aos espazos, agardamos que se poidan prestar por parte do Concello novos espacios, como xa se dixo naquela xuntanza, de entrada vaise a aproveitar os que están na estación de tratamento de augas potables de Lens, no local onde se levan a cabo os obradoiros de emprego de Aldea Nova, e próximamente, pero xa nun momento posterior, porque agora o que ven é a adhesión do Concello de Ames a esta asociación Ame Solar, se estudarán novos puntos como son as cubertas do cementerio dos Batáns, o cementerio municipal. En canto á veciñanza que se poida adherir a esta asociación, como se explicou nesta xuntanza, pois non hai un límite, calquer veciño de Ames se pode adherir, e quen poida facer uso e aproveitarse desta boa iniciativa, pois teñen as limitacións que establece a legislación en materia enerxética, que é o alcance en canto ao punto de produción e o código CUPS do domicilio ao que se vai a suministrar a enerxía. Por iso é importante, e desde aquí, desde o Grupo Popular, instamos ao Goberno a que se traballe nesa liña, que se poidan repartir naqueles puntos, cantos máis repartidos polo Concello sexa posible, para que a maior parte dos veciños, non solamente duns núcleos concretos, pois se poidan aproveitar desta iniciativa. Por iso, parecenos unha iniciativa moi importante, agardamos que se poña en funcionamento canto antes e adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Javi. Eu intento ser breve nos plenos, pero estas preguntas todas ter que contestar pero si consigues ser un pouco máis breve que Pablo, incluso te agradece. Despois vexo que Pablo ten a lección moi aprendida tamén. Empezo por espazo común. A OTC montouse ou fíxose grazas a que lle deron unha subvención ao Concello. Si é certo que despois da pandemia, ou durante a pandemia, por parte da Unión Europea, se empezou a falar da independencia enerxética da veciñanza. A partir de aí foi surxindo xa o plan do que vostede me fai alusión, era un plan que xa viña de atrás, de antes da pandemia. En ese plan se sigue traballando, non solamente nos quedamos na
nas comunidades enerxéticas, senón tamén se sigue falando do aforro enerxético, pois, por exemplo, falamos da outra vez cando veu aquí a Edil, cando votamos todos a Edil, pois tamén se falaba de que había unha serie de locais sociais que tamén se vai a traballar no seu aforro enerxético, así como tamén en varios edificios do Concello, non? Quero dicir que seguimos traballando e síguese traballando en ese plan, é algo que o Concello e que o Goberno de Ames leva implícito tamén nas súas políticas, non? Que é, ao final, seguir esa línea europea da descarbonización e tamén do aforro enerxético, como decía antes. Por parte do BNG, vou intentar ser breve a cada unha das preguntas. Efectivamente, vai a xerar beneficios, pero tamén lle teño que decir que vai a xerar poucos beneficios, porque realmente o que están feitas, para que están feitas as comunidades enerxéticas son para aproveitalos. O que vai facer o Concello vai a ser, se participa, se aproba hoxe a súa participación dentro da asociación, o Concello vai a participar tamén dentro das comunidades enerxéticas, lóxicamente. E o Concello, con esa participación, vai a xerar enerxía, digamos, non? Vai a xerar un número de kilovatios. Esos kilovatios, lóxicamente, se van a repartir tanto para as vivendas sociais como para baixar o gasto eléctrico do Concello, sexa dun xeito ou sexa do outro. Despois, falábanme do ratio que vai a ter. A legislación dice que, ahora mismo, en este momento, dice que donde esté ubicada a comunidade enerxética hai un radio que podemos, que abarca, que todos os participantes dentro desa comunidade enerxética poden participar, e ese radio de 2 kilómetros. É certo que se está pendente de que se amplía a 5 kilómetros porque xa se fixo en Francia e se fixo tamén en Portugal. Entón, estamos pendentes de que se faga. O IDAE, en algún momento, sí que anunciou antes de ano que o quería facer ao longo deste ano. Estamos tamén esperando a que o fagan, porque cantos máis kilómetros é ese radio, máis veciñanza se pode adherir a estas comunidades. Elixíronse, xa, explicamos no seu momento porque se elixiran esas dúas ubicacións, en principio son as máis factibles para levar adiante a comunidade enerxética. Despois, se hai outra asociación, lóxicamente, se aparecen máis asociacións, pois habrá que licitar, non queda outra. En principio, o que se vai a facer é, por ahora, hai unha soa asociación, que é a que se formaron ou a que se está levando a cabo coa veciñanza, pero se aparece outra, pois hai que licitar e nada máis. E despois, número de persoas participantes, pois hai aproximadamente unhas 15 persoas participantes. Tamén é certo que non ten nada que ver o número de persoas que estén na asociación, que poden ser todas as que queiran, as persoas que finalmente participen dentro da comunidade enerxética, porque iso vai a depender de moitísimos factores. E nada, simplemente decirle a Pablo, que xa acabo, que creo que xa quedou, xa contestei a Carlos o tema me decía vostede estar traballando. Claro, para a maioría de veciños ten moito que ver este radio que decía que son 2 kilómetros, cando se amplía a 5, lóxicamente vai a ter moita máis capacidade para a maioría dos veciños. Moitas gracias. Parece que foi moito tempo, pero foron 5 minutos. Hai segunda quenda, Luisa? Si, a verdade é que non quero perder a oportunidade, como lle dixen no pleno anterior, de volverlle a agradecer ao concelleiro tanto a implicación como o coñecemento e o dominio dos temas que ten cando os trae ao pleno, que dá gusto como se explica. Así que moitísimas gracias, e sin que, vádenme perdonar, pero que eu teño que decir. A ver se os demais toman exemplo. Gracias. Moitas gracias, intentarémolo. Pola parte que me toca a mí como conselleiro, intentarei. Carlos. Sí, por iso o das preguntas era por resolver o tema de como se iba a distribuir.
Cando falaba das zonas escollidas, claro, falamos de zonas ou de onde están familias que teñan problemas, bueno, que se están vulnerables, que teñan realmente problemas para pagar a enerxía ao final do mes. Como esas familias que no noso concello maioritariamente residen no Milladoiro, temos constancia que maioritariamente familias con problemas de vulnerabilidade están no Milladoiro, os sitios escollidos pois, están moi lonxe, aínda que se aumentara 5 km non se poderían adherir. Tamén é certo que casas que queiran participar poñendo placas solares, por exemplo, dentro das súas vivendas, tamén sería moi custoso para familias que estean nesta situación, aínda que é certo que noutros concellos familias nesta situación se adheriron tamén a participar e poñer placas nas súas instalacións. E por iso preguntaba de como realmente se iban distribuir os seus beneficios. Eu estive hoxe tirando de Escuadra e Cartabón para ver que tan lonxe quedaba de Bertamiráns as zonas escollidas. Están ao límite dos 2 kilómetros. Claro, eu entendo que esta enerxía que o Concello vai a reducir, bueno, os gastos que vai a reducir en enerxía, supoño que serán para as instalacións municipais e esos cartos que se aforren, pois será o que se distribuya. Eso que me imagino eu, que máis ou menos entendín. Entendo que eso pode ser ao final unha liña, ou se mo poden esclarecer, pois estaría genial, unha liña para axudar a estas persoas que están en risco de vulnerabilidade. Partindo de que non podan participar activamente poñendo a súa casa ou algún terreo para poñer placas e simplemente se san socias para aproveitarse desta enerxía. Porque polo que puiden investigar, se non están dentro deste ratio de kilómetros non poden engancharse ou suministrarse desta enerxía que o Concello consiga. E despois, respecto de 15 veciños, pois parabéns, porque está moi ben. Eu sei de outros sitios que non teñen pois, eses veciños e veciñas participando en proxectos similares, así que está genial, pero tamén é certo, e eu creo que ao final é unha cousa pendente que lle vai quedar ao Concello, e seguro que se fai, porque está comezando o proxecto, que é dar a coñecer máis esta comunidade enerxética, esta asociación que futuramente se saia adiante, para que se adhiran máis. Básicamente porque se queremos que máis veciños e veciñas se beneficien deste programa, pois finalmente terase que aumentar máis espazos ou máis nodos aos que se poidan conectar para facelo posible. Así que nada, simplemente orientar o noso voto favorable e nada, moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Pablo? Javi? Nada, simplemente decir que, bueno, que me sorprende, que me agradezca o espazo común, non estou acostumbrado a que me fa menos vindo de espazo común, pero e despois o vene ao bloque a Carlos decirle que o falar de beneficios nunha asociación sin ánimo de lucro é bastante contraproducente. O que se pode decir é que sí que vai haber un retorno porque hai un excedente de enerxía que se vai a vender, ese excedente de enerxía vai a producir un retorno económico, digamos. Ese retorno económico vai se usar pois, para seguros, porque hai que telos para mantemento ou para o que a asociación decida no seu momento. En canto a enerxía que o Concello, coas súas placas, vai a captar, en canto a eses beneficios e beneficio enerxético que vai a ter o Concello, aí sí que é certo que se plantexaron e se siguen plantexando distintos modelos ou distintos xeitos de que ese beneficio chegue, sobre todo, á veciñanza. Nun caso concreto que me falaba vostede das persoas en exclusión social ou de ser socias, pois mira, eso, sinceramente, ahora mesmo non sei se poden ser socias ou non. O que sí se está falando é de que esas persoas que poidan, pois, por exemplo, existir un bono e que poidan beneficiarse dese bono enerxético para que eles non teñan que pagar a factura da luz, que o Concello se faga cargo de parte da súa factura. Cal vai ser a forma xurídica de levar adiante eso? Pois non o sei tampouco aínda agora. Pero o que sí se está traballando é sobre todo en eso. O que me decía vostede tamén en canto a que no Milladoiro é onde hai, bueno, pois eu non tuve a Escuadra e o Cartabón ese que ten vostede, non o teño, pero é certo que se escolleron esas dúas ubicacións, que é tanto na zona de Aldea Nova como en Lens, é porque para poñer a andar
neste tempo que vai a estar a OTC, porque a OTC vai a estar ata finais de outubro, se non me equivoco, finais de outubro, finais de novembro. Nese tempo se poida formar, se pode levar adiante unha comunidade enerxética. Cal é a zona máis viable? Ou cales son as partes ou as ubicacións máis viables? Pois eran precisamente a ETAP, porque xa hai placas fotovoltaicas ali colocadas, e aparte hai que ter en conta que unha dos procesos máis complicados e tamén unha das pezas máis caras que hai son os inversores e os transformadores, que ali xa están, xa existen esos, tanto en Aldea Nova como en ETAP xa existen estes inversores. Por lo tanto, tamén as persoas que ahora se aciran, ou seja, as persoas que pasen a formar parte desa comunidade enerxética, van a pagar menos ou van a ter unha inversión menor para levar adiante o seu capo, o que lle corresponda a eles. Non sei se contestei todo, espero que sí. Creo que sí, non? Sí. Vou comentar só unha cousa que falaba desdo... Isto é contributivo, é dicir, que é en positivo, que falaba do bono social e por experiencia noutros concellos, hai que ter moito ollo porque moitas veces choca co bono social que xa se perciben as familias e incluso pode ser contraproducente para estas familias porque perderían o bono social que lle dé a Xunta. Por iso, a vontade é positiva e boa, pero ao mellor moitas familias que realmente necesiten este apoio enerxético, ao mellor, se non están cerca desas instalacións, non van a poder beneficiarse. De nada, simplemente iso. Solamente decirle que para iso temos a OTC con un departamento xurídico maravilloso para poñer sobre todo para solventar este tipo de problemas. E grazas a todos polo voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Creo que o tema quedou suficientemente debatido. Procedemos entonces á votación. Votos a favor? Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 13º, modificación do regulamento de condicións de prestacións do servicio de atención temperado, Concello de Teo e Ames. Ten a palabra a concelleira, Susana. Boa noite de novo a todos e a todas. Pois, efectivamente, o 28 de abril do 2022 aprobouse o regulamento de condicións de prestación do servicio de atención temperado aos concellos de Teo e Ames, pero con data do 1 de novembro de 2024 renovouse este convenio co Concello de Teo para a colaboración e xestión compartida do servicio de atención temperá. Agora xorde a necesidade de proceder a unha modificación do texto de regulamento co fin de realizar unha maior e mellor adaptación á realidade do servicio. Os artigos do regulamento nos que se realizaron os cambios foron os seguintes. O artigo número 5 con respecto aos horarios, xa que a instalación, a sede do Servicio de Atención Temperá está aberta de luns a xoves polas mañás e polas tardes e os venres en horario de mañán, e os profesionales van a seguir dando, teñen adxudicadas 38 horas e media para os tratamentos dos pequenos e pequenas. A prestación do servicio, eso era o que decía, mañán e tarde, pero os venres terá un pouquiño máis de flexibilidade para adaptar as axendas dos profesionais ás necesidades que teñen as familias. Outro dos puntos que se trata é que se elimina o último parágrafo do artigo 5, que di, conforme ao establecido no convenio asinado polos concellos de Teo e Ames para a xestión compartida do SAT, a dedicación do equipo profesional e atención de nenos e nenas de cada un dos municipios será do 50%, sendo igualmente equitativos neste ámbito o tempo destinado a labores de coordinación e formación. Pois este parágrafo elimínase xa que hai prazas libres, entonces vemos moito máis operativo que aquelas prazas que non sexan ocupadas por un ou outro concello, pois sexan, independientemente de que Teo ou Ames non as ocupe, pois que sexan ocupadas indistintamente polos nenos e nenas e se optimice o servicio. Tamén se modifica o artigo número 6, que é o número de traballadores. Efectivamente, esta foi unha das modificacións que se fixo e é que pasamos de 3 traballadores a 5 profesionais, tal e como nos permite a subvención que temos, e entonces agora, a día de hoxe, temos 2 psicólogos, 2 logopedas e un terapeuta ocupacional. E tamén vimos a necesidade no artigo número 12, que é onde fala dos distintas da lista da garda e da baremación que hai neste punto, pois sería a previsión de diagnóstico grave pendente de confirmar, porque efectivamente hai algúns trastornos que debido a que estes pequenos e pequenas pois non son aínda capaces de desenvolver os test
para, digamos, afianzar ese trastorno que teñen, pero sí están diagnosticados polos terapeutas do Servicio de Atención Temperá, pois é unha mágoa que mentras non temos, digamos, o informe oficial se estén perdendo meses de tratamento para nenos que o necesitan e o precisan, non? E despois outro a idade, outro das características que van a navaremación, que é a idade, pois antes había unhas idades e agora o que fixemos foi que había idades que non estaban refletidas, que serían a dos menores de 2 anos, idade inferior a 2 anos valorado con 3,5 e inferior a 4 anos valorado con 2,5. Teño que engadir que este servicio préstase de nenos e nenas de 0 a 6 anos, co cual, canto antes collamos un trastorno ou unha patoloxía, canto antes veamos o servicio e a atención que precisa, será avances para estes pequenos e pequenas. Decir que estes cambios, obviamente, foron falados na comisión mixta que temos entre o Concello de Teo e de Ames, e, creemos que van a axudar a mellora do servicio, porque así foi posto, por parte do personal que está ali, e pola parte nosa, e todo o que sea mellorar e facilitar o tratamento destes pequenos e pequenas e axudar as familias, para nós é o mellor. Gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Pero como ben explicou a concelleira, son modificacións solicitadas polos propios traballadores e traballadoras do servizo, algunhas delas xa se estaban realizando de facto. Ademais, decir que é un servicio que é moi demandado en Ames, como demostran precisamente o número de atencións e os nenos e nenas que están na lista da garda do noso Concello. Algo que, ademais, é para ter en conta, como xa lle solicitara a concelleira cando se renovou o acordo de prestación conxunta, que debería terse en conta precisamente para ir preparando para que na próxima convocatoria Ames poidese ter un servicio propio co que dá resposta a toda esa demanda. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. Ola, boas noites de novo. Tendo en conta, como ben explicou a concelleira, que todos os cambios propostos redundan nunha mellora da prestación do servizo en interese público xeral, pois dende o noso grupo imos a votar a favor. Pero si é certo que me gustaría facer algunha proposición e algúns apuntamentos. Unha das melloras que explicaba a concelleira é a dotación de máis persoal, non? De xeito que agora teríamos 2 psicólogos, 2 logopedas e unha terapeuta. A nós parecenos importantísimo incluir en canto se poida, cando se faga outra modificación, a categoría dun fisioterapeuta, porque tal e como figuran moitísimos outros centros de atención temperá, pois é unha figura moi indispensable para as patoloxías que poidan aparecer, como decimos, nestas idades temperás. E outra cousa que tamén nos parece moi importante é que o Concello de Ames, agora mesmo levado conxuntamente con Teo, pero se algún día é propio, pois que loite por ampliar a idade da poboación infantil a que se dirixen estas intervencións. É certo que o decreto que rixe a creación da Rede Galega de Atención Temperá marca o rango de idade de 0 a 6 anos, pero dende o punto de vista médico terapéutico é interesante e incluso necesario en moitísimos casos ampliar este rango de idade. Os nenos e as nenas que son usuarias, por exemplo, do Servicio de Atención Temperá dependente do CHUS, aquí ao ladiño, pois esos nenos e esas nenas teñen a oportunidade de asistir ata os 14 anos a ciclos de fisioterapia. Entón, sería interesante os nenos e as nenas do noso Concello darlle igualmente esa oportunidade cando a valoración médica así o estime. Así que, non é unha opinión persoal, nin sequera unha opinión de grupo, sino que os expertos e que traballan con estos nenos e estas nenas así o demandan e por eso en moitos centros xa se está a facer. Moitas grazas. Moitas gracias, Oliva. Boas de novo. O Servicio de Atención Temperá é un servicio fundamental para aumentar a calidade de vida e a autonomía dos nenos e as nenas que precisan. A modificación do convenio que hoxe se trae a aprobación é unha boa nova para os usuarios, xa que flexibilización dos horarios co aumento de profesionais que pasan de 3
A 5, como ben dixo a concelleira, gracias ao aumento da subvención por parte da Xunta de Galicia, van a conseguir unha mellor calidade de servicio. Tamén unha boa nova, que as prazas que non sexan escritas ao 50%, xa que se un dos concellos non están a empregar todas as plazas e hai lista de agarda no outro, pois é unha pena que se perderan esos recursos. Desta forma, podense empregar pois, o 100%. Todos estes cambios van a conseguir unha mellor prestación de servicio e unha maior flexibilidade e adaptación das necesidades dos usuarios. Por tanto, anunciamos o noso voto favorável. Moi ben, moitas gracias. Susana. Bueno, nada, moitas gracias. Quería darvos as compañeiras, neste caso, polo vosso voto a favor e decirlle a Escarlata que, efectivamente, para nós, cando nos reunimos na comisión, tamén é algo que aos 6 anos se remate estas terapias. Bueno, pois nós tamén vemos que hai moitos nenos que ainda hai que seguir traballando con eles, dependendo do trastorno que teñan, e de feito o ano pasado douse a opción pola empresa e incluso sorteou unhas becas para que puidesen algúns dos nenos que tiñan estes trastornos un poquinho máis complicados que as pudesen seguir tratando. Intentaremos facer esas peticións e que nun futuro se poidan aplicar estas melloras que ti dixetes e se pode algunha máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Votamos. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 14º, que é a declaración institucional do Grupo Municipal Socialista para establecer de interese xeral do Estado a ampliación de Adar de Sisalde e a mellora da rede de colectores. Dou lectura á declaración. A Edar de Sisalde é unha infraestructura de vital importancia para os concellos de Ames e Brión. Esta comezou a funcionar en marzo de 2001 cunha capacidade máxima de 10.400 usuarios. Según as últimas estimacións, actualmente ronda os 30.000 usuarios e usuarias, triplicando a súa capacidade inicial, que non foi aumentada dende a súa posta en funcionamento. Dende o Concello de Ames levanse feito actuacións para a mellora da Edar por valor de máis de 400.000 euros, tales como a creación dun pozo de grosos que permite un mellor tratamento das augas residuais. Ao mesmo tempo, recádanse anualmente unha media de 310.000 euros en forma de canon da auga para a Xunta de Galicia que non están repercutindo no municipio. A obra de ampliación da infraestructura incluída no Plan Hidrolóxico de Galicia Costa ten estimado unha necesidade de investimento de máis de 20 millóns de euros, tendo en conta os 10 millóns de euros necesarios para a ampliación de Adar e outros 10 para a mellora da rede de colectores. O alto custe do proxecto e a imposibilidade de ser realizado únicamente con financiamento autonómico pon de manifesto a importancia de que o Goberno do Estado se implique e comprometa fondos para a realización desta actuación. Por outra banda, os problemas de contaminación do río Sar teñen boa parte da súa orixe nos vertidos de aguas residuais de Silvouta, en Santiago de Compostela, e Sisalde, Ames e Brión. Este río, ao longo dos seus 42 km de longitude, discorre polos concellos de Santiago de Compostela, Ames, Brión, Rois e Padrón e desemboca no Ulla, unha das principais arterias fluviais galegas. Actualmente estánse a realizar obra de ampliación de Adar de Silvouta que, de non ser complementada cunha ampliación na Edar de Sisalde, só servirá para trasladar o problema a outro punto do río Sar. Por todo o anteriormente exposto e dando cumprimento ao compromiso adquirido pasado 23 de setembro co presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, o pasado 5 de febreiro co director de Aguas de Galicia, Roi Fernández, polo que comprometían a execución do proxecto por parte da Administración Autonómica, a Corporación do Concello de Amas reclama que, primeiro, o Goberno Central declare de interese xeral do Estado a ampliación de Adar de Sisalde e a mellora da rede de colectores. Segundo, a Xunta de Galicia e o Goberno Central colaboren e confinancien esta actuación a vez rematado o proxecto constructivo. Terceiro, o Pleno de Ames faculte ao alcalde do Concello de Ames para cantas actuacións de trámite sexen precisas para a mellor execución do acordado. Procedemos a votar, entonces. Sí, votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos entonces agora ao punto 15º, que é moción política do Grupo Municipal Popular de Ames relativa á mellora da seguridade viaria en diversas vías do Concello de Ames. Ten a palabra Oliva.
O Concello de Ames conta cunha importante rede de infraestructuras viarias nos 94 km cadrados do seu territorio. A maior parte destas vías son de titularidade municipal, mais outras pertencen a outras administracións locais e autonómicas estatais, como son a Deputación da Coruña, Xunta de Galicia e o Ministerio de Transportes. A zona norte do Concello localízase afastada dos principais núcleos urbanos, o que fai que os veciños teñan que desplazarse en vehículo propio estes puntos. A pesar do anterior, o apoio das administracións á mellora das infraestructuras non parece ser consciente desta realidade. As actuacións en materia de mellora de seguridade viaria nas estradas autonómicas e locais das parroquias de Ames, Lens, Ameixenda, Tapia e Piñeiro centráronse na reposición de firmes deteriorados co paso do tempo, mais non se efectuaron intervencións importantes na procura dunha mellor seguridade dos condutores e viandantes destas parroquias. A estrada C453 da titularidade autonómica que transcorre entre Roxos no Concello de Santiago e Portomouro no Concello de Valdodubra é unha vía de rede secundaria moi utilizada pola veciñanza para os seus desplazamentos diarios tanto a pé como en vehículo. Así mesmo, en moitos tramos tampouco existe beirarrúa, o que obriga a veciñanza que camiña por esos tramos a compartir asfalto cos vehículos, co perigo que iso implica para os peóns, que en moitas ocasións teñen que camiñar pola cuneta para evitar ser atropelados. Por tanto, é necesario dotar de beirarrúas os tramos que carecen das mesmas para garantir a seguridade de todos os veciños e veciñas que camiñan cada día por estas zonas. Ademais, é necesario realizar un mantemento das cunetas con a limpeza periódica, para deste xeito facilitar que as pluviais non invadan a estrada e poidan ocasionar accidentes ou deterioro do pavimento. O CEIP de Barouta atópase ao carón da C453 e desde fai tempo a comunidade escolar está reclamando unha serie de medidas que melloren a seguridade do entorno do citado centro, tales como control de velocidade dos vehículos, mellor sinalización e colocación dos pasos peonís, etc. A estrada de titularidade provincial CP0201, que une a aldea de Mamo na parroquia de Tapia coa aldea de Pontemaceira, carece de beirarrúa en todo o seu percorrido, a pesar de que nas marxes desta estrada atopas as principais aldeas das parroquias de Ames e Lens. Por elo, resulta preciso dotar de beirarrúas esta estrada entre Seares da Riba e o cruce coa AC543 na parroquia de Tapia e a aldea de Lens. Unha situación similar teñen que vivir día a día os veciños da aldea de Quintás, na parroquia de Ames, que teñen que transitar pola cuneta para poder desplazarse polo núcleo. A maiores, compre poñer de manifesto que dende fai décadas non se actuou no firme desta estrada, o que xustifica as fochacas que se atopan na vía. Moitas destas deficiencias foron expostas cos achegas que o Partido Popular fixo ao longo dos anos ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, sin que ata a data tivese acollida en ningún plan. Por todo o exposto, o Pleno do Concello de Ames adopta o seguinte acordo. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a realizar as seguintes actuacións na estrada C453 que une os lugares de Roxos e Portomouro, que discorre maioritariamente polo Concello de Ames. Realizar o anchamento naqueles puntos máis estreitos da vía que significan un perigo para o tráfico. Dotar de beirarrúas aqueles tramos nos que se carece das mesmas de Quintás a Outeiro, de Frenzo a Piñeiro, Vilaverde, Fernande e Valindo. Mellorar a seguridade viaria no entorno do CEI de Barouta, coa mellora da sinalización, elementos disuasorios por exceso de velocidade, colocación dun paso de peóns, etc. Segundo, instar a Deputación da Coruña que acometa as seguintes actuacións na estrada CP0201, dotar de beirarrúas a estrada entre o cruce coa AC543 ata o núcleo de Seares da Riba, construción dunha senda na aldea de Lens, mellorado firme naqueles puntos que sexa preciso. E terceiro, instar a Deputación da Coruña a que acometa as seguintes actuacións na estrada CP0202, construción de beirarrúas na estrada provincial, o seu paso pola aldea de Quintás e mellorar do firme naqueles puntos que sexa preciso. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Pois o exposto nesta moción presentada polo Partido Popular trátase de actuacións demandadas pola veciñanza e a todas luces moi necesarias que van a redundar nunha mellora para os veciños e veciñas que as usan ao diario. Por lo tanto, non queda outra que anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias polo BNG. Nati? Boa tarde de novo. Bueno, dende o BNG de Ames queremos manifestar o noso apoio a esta moción porque compartimos a preocupación por a mellora da seguridade viaria nas parroquias do noso concello. A veciñanza levanos reclamando actuacións urxentes que son imprescindibles para garantir desplazamentos seguros, tanto a pé como en vehículo. Pero, con todo, tamén queremos facer un chamamento sentido crítico. Moitas das deficiencias que hoxe se sinalan son consecuencia dunha falta de investimentos históricos por parte da Xunta de Galicia, que leva demasiado tempo ignorando as necesidades de Ames no ámbito das infraestructuras. Non abonda con instar, compre con exixir compromisos firmes e dotacións orzamentarias reais.
Exemplos como a situación da estrada AC453 sen beirarrúas, nin medianas de seguridade, nin zonas tan sensibles cercanas ao CED de Barouta mostran que Ames non pode seguir sendo tratado como un concello de segunda. Fai un rato o Grupo Municipal falaba de responsabilidade con respecto ao Regulamento Municipal de Comedores. Aquí é tamén onde teñen que demostrar responsabilidade e responsabilidade institucional como administración que a Xunta e tamén a Diputación da Coruña e seguir colaborando para mellorar a seguridade viaria no rural. O traballo coordinado entre institucións é clave para dar resposta ás demandas da veciñanza que son de xusticia e non poden ser postergadas. Por iso apoiamos esta moción, pero facémolo tamén reclamando a partir de agora que a Xunta e a Diputación cumpran cas súas obrigas e dar resposta efectiva ás necesidades da nosa veciñanza. Dende o Grupo Municipal do BNG creemos que a seguridade viaria non pode ser unha promesa eterna, é un dereito que temos que defender con contundencia. Moitas grazas. Moitas gracias, Víctor. Sí, bueno, efectivamente trátase de unha moción de un amplo alcance porque basicamente ten a mesa unha fundamentación histórica importante de moita reivindicación da mellora, tanto peonil como de seguridade viaria, basicamente no que é na estrada C453, pero que tamén se inclúen outras melloras da circulación como son de dúas estradas de titularidade da Deputación da Coruña. Todo, lóxicamente, o que sexa o esforzo na mellora da circulación viaria ou peonil, tendo en conta, ademais, que, como xa decía, independentemente, se volva a traer aquí esta moción reclamando estas medidas que xa foron, con outras mocións en anos anteriores, traídas ao mesmo pleno, así como xa teñen sido no seu momento incluso reivindicacións conxuntas, tanto do alcalde, no seu momento, por parte da alcaldía de Ames, en relación coa alcaldía do Val do Dubra, reclamando estas medidas, pois non podemos máis que saludar e apoiar esta moción. Xa non se trata tanto de entrar nas cuestións concretas de cada unha delas, sino simplemente insistir en que tratan por unha parte de instar na mellora da circulación viaria mediante que o tanto anchamento da vía, así como a mellora dos firmes, o que vai a redundar nunha mellora da circulación por parte dos vehículos, como ao mesmo tempo tamén garantizar unha seguridade peonil coas construccións de beirarrúas ou incluso con esa senda que se reclama en Lens, que sin duda vai a procurar mellorar toda a seguridade para todos os peóns que circulan por aí. Por tanto, pese que son esas reivindicacións históricas ou de tempo, non por menos por eso, debemos, por parte do Concello, por responsabilidade deste pleno, seguir instando esas melloras por parte das administracións titulares destas vías. Moitas gracias, Oliva. En primeiro lugar, darlle as gracias a todos os grupos por apoiar esta moción e dicirle a concelleira do BNG que se vostedes consideran que era necesario exigir e non instar, porque non o fixeron vostedes antes. Vostedes, a Xunta de Galicia. Vamos por partes, non debatimos así. Termimos. Segundo turno, Luisa. Natividade. Eu creo que a moción é necesaria. Se traen aquí moitas mocións e nadie se vota en cara que por que non se traixo antes. É dicir, simplemente creo que é necesaria, estamos dicindo que é necesaria, non? Vostedes están gobernando a Xunta, son os que teñen potestade para facelo, o normal é que falen cos seus compañeiros e que ni sequera sería necesario que trouxeran vostedes a moción, efectivamente. E nos a trouxemos, me están dicindo aquí en algún outro momento. Non lembro que teño mal memoria. Moitas gracias, Víctor. Oliva. Moi ben, procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. E pasamos agora ao punto 16º, moción política do Grupo Municipal do BNG para amosar o rexeitamento do Pleno ao proxecto de construción da macrocelulosa de Altri en Palas da Rei. Ten a palabra Escarlata. O proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa no concello de Palas de Rei, impulsada pola Xunta do Partido Popular e a empresa portuguesa Altri, acendeu todas as alarmas da sociedade galega cando se soubo que a empresa escollera Galiza para se instalar como segunda opción, unha vez que non lle era posíbel facelo en Portugal. Nun primeiro momento presentouse este proxecto como unha iniciativa centrada na produción circular de fibras téxtiles, mais pouco tempo despois púidose comprobar que o propósito real era a fabricación de pasta de celulosa soluble, máis do 70% da produción, destinada en gran parte á exportación.
Este proxecto industrial tería consecuencias devastadoras para o territorio e o medio ambiente, non só na comarca da Ulloa, senón tamén en toda a ría de Arousa e nas localidades que se abastecen do río Ulla. A extensión da factoría, que ocuparía 366 hectáreas e que prevé a ocupación de casi 1,5 millón de metros cadrados, incluindo unha cheminea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparável. A nova factoría requeriría inxentes cantidades de auga do río Ulla e provocaría vertidos de aguas residuais altamente contaminantes, o que afectaría a calidade das augas e a biodiversidade tanto do Ulla como da ría de Arousa. A actividade económica e o emprego na zona sufrirían un impacto negativo que non se compensaría para nada coas promesas e cantos de serea da Xunta de Galiza sobre a posíbel creación de emprego desde a empresa pasteira. O mesmo acontecería coa economía e os sectores produtivos de toda a ría de Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos diarios de auga contaminada tería unha afección clarísima na calidade das augas dunha ría que xa está vivindo neste momento unha crise produtiva sen precedentes. O impacto ecolóxico deste proxecto é alarmante, dado que a zona está en proceso de ampliación da rede Natura 2000 e alberga hábitats e especies en perigo de extinción. As emisións contaminantes representarán un risco para a saúde pública, a calidade dos solos e o uso residencial na área circundante. Ademais, o proxecto ameaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira no corazón de Galiza agravaría o grave problema que xa sofren os montes galegos, condicionando aínda máis a política forestal e afondando na expansión descontrolada do eucalipto, cando que realmente se precisa é reverter a situación xerada polo modelo da Xunta do Partido Popular da man de Ence na ría de Pontevedra. A Xunta de Galiza do Partido Popular outorgoulle o mes pasado a este proxecto a autorización de impacto ambiental, consumando así unha traizón a Galiza sen precedentes, poñendo por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e os dunha empresa portuguesa da que, ademais, é socia a exconselleira de Medio Ambiente Beatriz Mato. A pesar disto, o proxecto de Altri aínda non conta coa luz verde ambiental. Faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de auga no encoro de Porto de Mouros, entre outros. É agora cando máis compre que o conxunto da sociedade galega se mobilice e reitere o seu rexeitamento rotundo a un proxecto que atenta de forma clara contra a saúde e o futuro de miles de galegos e galegas. E polo anteriormente exposto, propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Expresar a oposición da corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o río Ulla e a ría de Arousa. Condenar a actuación da Xunta de Galiza neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. E nos dous outros puntos teño a dúbida, non sei se leen e despois... Como ti queiras, ou diste que... Bueno, xa hai acordado os puntos 3 e 4, retiralos da moción solicitado polo Partido Socialista e tendo en conta e entendendo que o Goberno do Estado seguirá a mesma línea que segueu a hora de desestimar ese PERTE de descarbonización, pois aceptamos retirar eses dous puntos e o quinto, que pasaría a ser o terceiro, sería dar traslado destes acordos á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado. Ben, abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, ainda que esta cuestión xa debatimos ampliamente no pasado
no mes de abril do ano pasado, xa fai un ano que xa trouxemos, xa trouxo o grupo do BNG esta moción a pleno, é unha moción que directamente é unha cuestión que directamente nos afecta a todos os galegos e galegas, xa que se en outras circunstancias estaríamos encantados da implantación dunha industria deste tipo na nosa comunidade polo que suporía en creación de postos de emprego, nesta ocasión non é tanto así. A parte de cuestionarse a súa viabilidade, pois atopámonos cun rechazo frontal tanto da veciñanza como de colectivos ecoloxistas, ademais de haber conseguido quebrar esa unidade política respecto á súa construcción. Vemos, según as características publicadas, que esta empresa se presenta como un exemplo de economía verde e circular, pero que a súa viabilidade se vería comprometida se non se consegue financiación europea. Ademais, pretendía que Bruxelas lle pagase o 30% da inversión inicial, que era prácticamente o total do habilitado na liña 4 do PERTE de descarbonización industrial, co criterio de que non causan prexuicio significativo ao medio ambiente, pero isto parece que non é de todo así, ou polo menos así o entenderon, acaban de quedar fora dos fondos de descarbonización do goberno. Lembremos que ten varias cuestións en contra, comezando pola súa ubicación, como ben se comentaba na moción, son 360 hectáreas a carón do río Ulla e no Camiño de Santiago para levantar unha instalación de 112 hectáreas ás portas dunha área de máxima protección ambiental incluída na rede Natura, cunha rede de 12,5 km de canalización que atravesarían esta superficie protexida. Despois temos que falar tamén do consumo da auga, ainda que se di que non consume, senón que se usa auga, a realidade é que pretende tomar do río Ulla 46 millóns de litros de auga, tanta como toda a provincia de Lugo, canalizada a través desos 12,5 km de tubería que afectarían a 800 parcelas por un período de máis de 75 anos, no que nin siquiera se ten en conta a proxección de as proxeccións futuras de cambio climático e de escaseza da auga. Ao mesmo tempo, din que devolverán ao río 30 millóns de litros, pero de augas residuais depuradas e, ademais, a unha temperatura de 27 graus. Dende a ría de Arousa, pois xa están advertindo dos efectos deste verquido no ecosistema, xa que podería elevar a temperatura da auga uns 3 graus. Tamén hai que falar das emisións de gases de azufre, óxido de azufre, óxido de nitróxeno, monóxido de carbono, e a todo isto hai que sumarlle a oposición dos veciños e dos concellos da comarca. Polo tanto, visto todo eso, a nosa conclusión ven sendo prácticamente a mesma de fai un ano. Estamos a favor da implantación de novas empresas que xeren empleo na nosa comunidade, pero sempre cando cumplan as normas medioambientales, é dicir, non a calquer precio. Se nos ceñimos ao proxecto presentado, estaríamos a falar dunha empresa de economía verde circular, pero se atendemos ás queixas veciñais dos ecoloxistas e a todas as cuestións antes plantexadas, xa vemos que non é tanto así. Polo tanto, anunciamos o noso voto a favor desta moción e, polo tanto, o noso rechazo ao proxecto de Altre. Moi ben, moitas gracias. Pablo. Bueno, boa noite a todos e a todas outra vez. Eu cando preparei este pleno e collín esta moción, a verdade que tiña unha pouca de non saber en que momento me atopaba, porque se miraba o pleno de abril do ano 2024, tiñamos exactamente esta mesma moción. É certo que nesta moción innovan, por así decirlo, un pouquiño máis, añadenlle algún punto, agora xa o retiran. Bueno, non sei por qué, ao final son así cuestións que fan vostedes entre o Partido Socialista sin enterarse o resto de grupos da corporación. Xa digo, entendo que ao millor é porque son un pouco extemporáneos ou porque vostedes din que son extemporáneos. Centrándonos no que piden esta moción, xa digo, é un pouquiño máis extensa, notase que colleron e copiaron e pegaron a do ano pasado e añadiron un pouquiño máis de literatura. Vou a quedarme solamente cun parágrafo que me parece bastante importante, que vou a lelo. A Xunta de Galicia, do Partido Popular, outorgoulle o mes pasado a este proxecto, o proxecto de Altri falamos, a autorización de impacto ambiental, consumando así unha traizón a Galicia sen precedentes, poñendo por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e os dunha empresa portuguesa. Leo hasta aquí solamente iso, porque eu creo que con ler isto xa se ve hacia onde vai encamiñada a moción. É unha moción destas mocións tipo que ten o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista tamén os ten noutro tema. É certo que quen é o abandeirado desta loita, por así decirlo, é o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista vai a remolque, facendo reflexo dos resultados electorais do mes do ano pasado,
e entón entendo que seña que ser o Bloque Nacionalista que entrega a este pleno, seguindo o que ven facendo ano tras ano, e o Partido Socialista pois intente sumar ao carro do Bloque Nacionalista galego. Parábame neste parágrafo porque me parece que é unha cousa importante. Cando alguén repite unha cousa moitas veces, faino por dous motivos. Unha, porque o intenta aprender, facendo copias para intentar interiorizalo, ou ben para intentar repetir unha mentira a ver se se converte en verdade. O Partido Popular gañou as eleccións, quixeron todos os galegos e galegas con maioría absoluta, o resto de grupos, non? Por eso fan ben cando repiten hasta a saciedade, xa non contei as veces que o repiten na exposición de motivos desta moción e nos puntos de acordo a Xunta de Galicia do Partido Popular. É certo, o Partido Popular goberna a Xunta de Galicia porque así o quixeron as galegas e os galegos, e o Bloque Nacionalista Galego ocupa o sitio que quixeron os galegos e as galegas. E o Partido Socialista, pois, ten que agradecer que por fin puido lograr formar un grupo parlamentario e non quedar no grupo mixto, que aí está por número de deputados. Entrando xa, seguindo co que din, tamén me fai moita gracia unha cousa que din, que poñendo por diante a Xunta de Galicia din como se concedese a autorización de impacto ambiental de forma arbitraria. Eu fixenlle caso a vostede cando me dixo fai uns meses que buscase en Google antes de preparar unha moción e busquei en Google. Busquei en Google cantos funcionarios da Xunta de Galicia estaban sendo investigados por prevaricación, porque vostede, tal como indica aquí, parece que a Xunta cometeu unha ilegalidade, unha irregularidade, os funcionarios da Xunta de Galicia, que ao final son os que informan os proxectos, resolveron unha cousa pois de xeito arbitrario e de xeito contrario á legalidade. Facéndolle caso, como decía vostede, en Google non atopei ningunha resposta, ni ningún funcionario, ni ningunha noticia que condene ou que condene non, porque quen condena afortunadamente son os tribunais e non vostedes, ningunha noticia que faga pois poña de manifesto algunha presunta irregularidade neste tema, ni ningunha investigación en curso frente a ningún funcionario ni ningún cargo público do goberno autonómico nin da administración da comunidade autónoma. Decía que me fai gracia, entre comillas, que digan aquí na moción, que poñen por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e dunha empresa portuguesa. Tamén repite moitas veces, ao igual que a Xunta de Galicia do Partido Popular, que a empresa Altri, que é unha empresa portuguesa. E que problema hai con que sexa unha empresa portuguesa? Vostedes, moito lles gusta Portugal, que veñen a este pleno e dan as gracias en portugués. Igual, non sei, resulta paradóxico que alguén que se fala nun pleno dunha corporación dun estado, dunha comunidade autónoma que cunha lingua oficial que é o galego e unha lingua cooficial que é o español, que falen en galego, que agora demonicen a unha empresa porque é portuguesa. Non entendo que ten de problema que sexa unha empresa portuguesa que veña a xerar postos de traballo e a establecer unha industria cumplindo a legalidade, como é lóxico, na nosa comunidade. Xa digo, é a moción tipo que ten o Bloque Nacionalista Galego para presentar en todos os concellos. Eu tamén teño aquí o argumentario para contestarlle se quere leollo, pero se quere paso yo por un Google Drive, que ao mellor é máis práctico polo da huella de carbono, e non imprimir así ao tonto. Se quere envío yo por medios digitais e botelle un repaso a cando vostedes, o Bloque Nacionalista Galego, pedían o seu, non sei se secretario xeral ou que cargo ocupa, o presidente da Diputación, non sei que cargo orgánico ocupa dentro do Partido Socialista, pedía que se implantase esta industria no seu concello. Se digo, se quere, podolles mandar todo eso, eu por brevedade e por vir aquí a falar de algo, a facer política como se fose a escala nacional ou a escala autonómica, creo que non é o lugar, por eso non vou a perder o tempo en parar a releer todas esas noticias do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista na Gales, aupaban a esta entidade para que se establecese nos seus concellos, digo, se quere, podolles pasar, e como non pode ser de outro xeito, pois adiantar o noso voto en contra desta moción, agardar xa a próxima moción que veña do Bloque Nacionalista Galego en relación a Altri, para tamén xa adiantarlles como previsiblemente será o noso voto en contra. Moitas gracias. Eu simplemente dicir unha cousiña, que non poña o tempo, que non controla o tempo, non quere dicir que nos podamos extender o que queiramos, vale? Eu pido intervencións dentro da normalidade, digo porque, bueno, me dixeches que non ibas a extender, tu non ibas a botache 7 minutos. Co cal, quero dicir que vayamos todos, seamos responsables nese sentido. Javi, tamén vai por ti, Intentarei ser responsable nese sentido. Bueno, tiña este texto para ler, pero, bueno, ante o que dixo Pablo, casi vou a decir que o Partido Socialista é un partido responsable, non é o partido do non así por así. O PSDG
o que fixo fai un ano foi analizar o proxecto económica, social e medioambientalmente. E o que descubriu foi a verdade do mesmo, non? Aquel prometedor proxecto dunha fábrica de microfibras textís que iban a ser procedentes da explotación forestal, que iba a ser sostible, respetuoso coa biodiversidade e o medio ambiente, pois pasou a ser, en realidade, o proxecto dunha macrocelulosa con un consumo inxente de auga do río Ulla e tamén con un vertido en grandes cantidades dos restos da celulosa soluble co que se fai e co que se producen tanto estas telas, que ao final esta fibra textil vai a ser mínima a súa produción, pero si vai a facer unha produción normal de pasteira, que ao final temos ese exemplo xa en Pontevedra, con Ence, temos tamén o exemplo de cales son as consecuencias tanto a nivel de contaminación na propia ría, porque sí que é certo que ali había un banco marisqueiro importante e deixou de habelo, ou polo menos abarcou unha grande zona, hubo que facer un exercicio, hubo que facer unha inversión de recuperación importante. É certo que, se recordan vostedes, cando iban a Pontevedra había un cheiro especial que era... Bueno, non quero ser descortés, nin tampouco quero tal, pero definíano como un cheiro entre grelo e merda, non? Que era un pouco un cheiro que era moi desagradable. Eso tamén era debido aos gases que, ao fin e ao cabo, eses gases que acaban saindo son gases de efecto invernadeiro, non? Vai un pouco tamén en contra desas políticas de Europa. Quedou excluído, non é unha cuestión política o que se excluíra ese proxecto, o que é unha cuestión de non cumplimento dun cumplimento técnico. Basicamente, eles o que non cumplían, non acadaron a puntuación mínima, era que se exixía para poder ser elixido como un desos grandes proxectos industriais, proxectos sostibles, por certo, e non acadaron a puntuación mínima en cousas que, polo gran consumo de combustibles fósiles contaminantes en equipos de nova instalación, pola gran cantidade de gases de efecto invernadeiro emitidos á atmósfera, polo incumprimento de prazos. O que quero dicir é que, ao fin e ao cabo, aquí o cae un incumprimento destas exixencias que se puxeron para optar ou para poder ser beneficiado con esos 30 millóns do PERTE. Simplemente, acabar, así xa tampouco non me estendo, xa ata aquí, simplemente decirlle que o Partido Socialista, se nos falamos dos socialistas de Ames, o Partido Socialista de Galicia, pero os socialistas de Ames, xa dixemos altri non, como xa se nomeou aquí na moción de rexeitamento do proxecto presentada xa en abril do ano pasado. E tamén é certo que foi Blas García, un dos primeiros alcaldes e membros do PSDG, en facelo publicamente tanto nas redes sociais como na prensa. Sí que ese proxecto, o que decía antes, que ao final é un proxecto que podía ser un proxecto exemplar, un proxecto sostible, innovador, traendo esa fábrica das microfibras textís, pero pasou a ser, como dixen antes, unha macrocelulosa. Tampouco do retorno económico ou social que pode deixar ao final deses 2.500, 3.000 postos de traballo que se prometían naquel momento, pasaron a ser realmente postos 500 aproximadamente, din que é o medio centenar de postos directos. Quero dicir que ao final de todo aquelo que se falou en un principio a estudar, a revisar ben o proxecto, acabou sendo, pois eso, ou acaba sendo unha macrocelulosa. Nada máis, simplemente adiantar o noso voto favorable a esta moción. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. A ver, en primeiro lugar, teño que decir que vostede é un mentireiro, porque miren os ollos tanto usted como a súa voceira e díganme que no seu despacho non dixen que estaba falando con Javi de retirar os puntos de acordo 3 ou 4. Díganme que non llo dixen.
E vostede non tiña a súa A ver, voceira, cando vamos, menos... por sí. favor, non entremos en debates e tal, vayamos, explicamos o punto, non me interrumpas, e que estou despois na miña contestamos. quenda de palabra. Bueno. Entón, perdón, cando lle toque o seu turno, mirándome os ollos, dígame que no seu despacho non se enteraron, cando menos a súa voceira, non recordo se vostede estaba, que estaba falando co Partido Socialista de retirar o punto 3 e 4, vale? Cando lle toque a súa quenda. Porque foi así, non o estou inventando. Despois foi unha pena porque leu o parágrafo ese que lle interesaba, que escolleu, que lle parecía o máis interesante, olvidouselle como terminaba o parágrafo, que decía que desa empresa portuguesa é socia a exconselleira de Medio Ambiente Beatriz Mato. Non sei se o quixo ocultar ou é que están tan acostumados a isto das portas xiratorias que xa todo lle dá igual. Pero, bueno, creo que é produto do nerviosismo. De feito, me sorprende a súa incapacidade de debate hoxe de talante e creo que é produto do nerviosismo, como digo, que hasta di Galiza, don Pablo Beiró. Entón, creo que está un pouco fora de lugar. Despois tamén me sorprende cando di que unha mentira repetida moitísimas veces para que parezca unha verdade, que está describindo o modus operandi da Xunta de Galicia do Partido Popular. Porque... Vamos, é unha pena que vostede non queira entrar, sempre di que lle gusta moito falar de números e das cuestións técnicas, é unha pena que non queira entrar a falar diso, pero, como digo, xa comezou a súa intervención cunha mentira e, polo tanto, eu non teño nada máis que engadir. Vostedes saberán se era algo tan maravilloso para o noso territorio. Non entendo como xusto se coñece a realidade do proxecto 2 semanas despois das eleccións autonómicas. Vese que igual pensaban que podería perigar esa maioría absoluta. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, Luisa. Pablo. Empezando por partes. Respecto á eliminación do punto terceiro e punto cuarto, míreme a cara para poder mirar ya aos ollos, eu non teño coñecemento de que vostede fora a retirar o punto terceiro e o punto cuarto. En calquer lugar, é unha cuestión, a un acordo, a política chegar a acordos, a unha cuestión que chegou vostede co Partido Socialista. Paréceme perfecto. Nós non estamos votando en contra da moción porque se haxan retirado estes puntos. Se se houvesen mantido estes puntos, houvésemos votado igualmente en contra, porque pedir que o Concello de Ames aporte medios, entendo que autobuses non, porque seguramente non nos encherían para levar a xente ás manifestacións, entendo que non procedería ter ese punto na moción. Por eso xa digo, eso non é o importante, é o que motive o noso voto en contra desta moción. O segundo punto, non é que non quixese rematar, efectivamente, a moción no parágrafo que eu estaba lendo, di, é socia a exconselleira de Medio Ambiente Beatriz Mato. Moi ben, é que é socia unha persoa, como vostedes son socios de Sermos Galiza, de o actual Nos Diario, e non pasa absolutamente nada. Calquer persoa pode participar no sector privado donde lle dé a gana, penso eu. Terceiro, que a empresa cumpla a legalidade non é unha cuestión que se negocie, non a negocia a Xunta de Galicia. Vostedes son os que lle piden a Xunta de Galicia que prevarique ao funcionario da Xunta de Galicia, e que tanto de repetir Galiza que quere que lle diga. Eu leo as cousas literalmente, non manipulo as palabras dicindo que non di. Vostedes poñen a súa moción Galiza, eu digo Galiza. Para min non é Galiza, é Galicia, pero non pasa nada, é o de menos eso. Volvendo ao que decía, vostedes son os que lle piden aos funcionarios da Xunta de Galicia que diten resolucións contrarias ao que di a norma. Respondendo xa ao concelleiro de Medio Ambiente, que di que o proxecto non cumpliu a puntuación mínima que establecían as bases para participar nunha convocatoria dunha subvención, eso non quere decir que o proxecto que se autoriza, de ser o caso, non cumpla as normas que haxa que informar os técnicos da Xunta de Galicia. O proxecto cumple, os técnicos informan favorablemente, non é unha cuestión negociable. Negociable, vostedes se queren quitar 2 puntos. Eso entra dentro do seu marxe de negociación. En negociar que se cumpla a lei ou non, para o Partido Popular non, para vostedes sabemos que sí, que se non lles gusta a lei, non a cumplen, e xa está. Se non queren xurar polo rei, pois non xuran polo rei, non pasa absolutamente nada. Para nós, as normas hai nas que cumplir porque somos cargos públicos e debémonos ao ordenamento xurídico e por eso temos que actuar en consecuencia. Despois, se quere, eu xa lle digo, eu poderia dar os informes técnicos que temos aí e que están na Xunta de Galicia, que están publicados no Diario Oficial de Galicia. Eu non son técnico, eu non os entendo tan pormenorizadamente como vostede. Vostede sabe de todo, vostede sabe se un proxecto cumple ou non, se hoxe Ben Altri fai uns meses antes da primeira moción de Altri Bosa
trouxestedes outra moción polos peles, parecía que se acababa o mundo polos peles, ao final non foi nada, foi outro deses bulos que tanto lle gusta ao Bloque Nacionalista Galego, sobre todo en pre-campaña electoral ou en campaña electoral, que ao final quedan en nada, en iso, en bulos. Por eso, como decía, adiantar o noso voto en contra para esta moción e para calquer moción que vostedes traigan nesta liña. Moi ben, moitas gracias, Javi. Nada, simplemente dúas cousas e que decía vostede que os técnicos da Xunta de Galicia que sí que avalaron, bueno, que hai certos informes que sí, parece ser que tamén Augas de Galicia que está avalando o proxecto, pero aí é onde a min me chega a dúbida de como é que Europa, a través dos propios informes que fai Altri, que fai a propia empresa, non logra, cando Altri entregou esos informes con todos os datos, con todas as cifras do impacto que vai a supoñer esa planta, como é que non logra pasar como queda excluída desas axudas do PERTE, desos 30 millóns, e como é que os técnicos da Xunta de Galicia si avalan certos datos que, sabendo que esas cifras, sabendo que ao final os combustibles fósiles que vai a utilizar ese número de litros ou de metros cúbicos que vai a verter ao río ou aos gases invernadoiro, como é posible que uns técnicos poidan avalar un informe e os outros vexan que non se poidan avalar. Non sei se é que ao final hai unhas políticas distintas ou se é que realmente desde Europa ven unha realidade que pode pasar, porque aparte aquí en Galicia nós temos un exemplo que é Ence, e con Ence sabemos a problemática que causou e que está causando, que ao final falamos de Pontevedra, pero tamén no sector forestal tamén acabou impactando de xeito bastante notorio, non? Porque ao final temos os montes como os temos, estamos tendo unha perda importante de árbore autóctona frente ao eucalipto, que é certo que poden convivir todas no monte con unha boa planificación forestal. Pero pregúntome sobre todo eso, como é que ese informe por un lado pasa, pero polo outro lado non é capaz de pasar. Moi ben, moitas gracias, Escarlata. Nada, pois xa para rematar, como o único que dixo Pablo relacionado co contido da moción, falou de informes técnicos e que consideremos que esos informes técnicos que non están ben, que non é ninguén para cuestionar un informe técnico, etcétera, etcétera, pois a min gustaríame simplemente trasladar que quen asinou esa declaración de impacto ambiental son dous altos cargos nomeados polo Partido Popular. A directora xeral de Calidade Ambiental, María José Echevarría, compañeira do director de Ence para Galicia, e o subdirector xeral, Alejandro Carrera, que estaba en comisión de servizo e a quen como premio lle convocaron a praza para asignarlla por libre designación. Previamente Rueda que fixo? Pois cando había a posibilidade de ter un informe desfavorable, pois destituíu en setembro do 2024 a quen podía estar disconforme con todo o procedemento, en este caso o anterior director xeral de Calidade Ambiental. E tamén nomeou a dedo a dúas persoas en postos clave de Augas de Galicia, que son Agustín Hernández, subdirector xeral de Xestión e Execución de Infraestructuras Hidráulicas, e tamén a Ignacio Maestro Saavedra, subdirector xeral de Planificación da Xestión dos Recursos Hídricos. Outra das irregularidades que se está a ter en conta é que están procedendo a externalización de informes ambientais, o que supón unha ilegalidade, xa que os informes para a declaración de impacto ambiental teñen que ser elaborados por funcionarios da Xunta. E estas persoas que acabo de nomear son persoal de confianza e non son funcionarios, son designados polo PP, como acostumbra facer, comprando vontades para que os informes digan o que eles queren que digan. Nada máis. Obrigada. Boas noites. Moi ben, moitas gracias a todos e a todas. Despois de debatido o punto ampliamente, xa quedamos sin corriente e todo no portátil, procedemos a votar votos a favor da moción. BNG, Partido Socialista e Espazo Común, votos en contra.
Partido Popular. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Rogos. Partido Popular. Rogos. Non? Partido Socialista. Luisa. Pois o meu rogo é que, atendendo ás reiteradas queixas da veciñanza do Milladoiro pola pouca ou nula accesibilidade nas zonas de obras de humanización e, sobre todo, polos últimos accidentes ocurridos, incluído o do veciño que requeriu dunha ciruxía, ainda que foi unha ciruxía menor, unha ciruxía por unha caída na vía, voltamos a rogar, por favor, unha maior coordinación ca empresa e, sobre todo, que se mire pola accesibilidade e polas condicións das posibles vías para circular que deixan, por favor. Moi ben, moitas gracias, Carlos. A liña telefónica que pasa polo Centro Sociocultural de Trasmonte, dirección Carballo, está caída, tamén en varias aldeas a fibra óptica está tirada ou mesmo descoberta, así que o meu rogo é para que se fale coas empresas pertinentes e buscar unha solución. Obrigado. Moitas gracias, Rosalía. Sí, o meu rogo, pois recollo un rogo da veciñanza de Capeáns en Covas, que é sobre o estado dos contenedores, refírome a estes, e rogar que volvan a insistir á empresa que por favor os arranxe, porque a verdade é que están rotos por ambos lados. Moi ben, moitas gracias, Alexandre. Boa noite de novo. O meu rogo é para o Conselleiro de Patrimonio. Rogamos que se limpe a zona dos petróglifos do Loureiros. Hai maleza polo entorno, eu paseime a hora tardiña e por ali hai incluso o resto dunha fogueira pequena, dun botellón, etc. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. O meu rogo é que, por favor, se xestione a reparación duns cables da luz que están caídos en Oca, concretamente á altura do número 36. Creo que xa levan así bastante tempo. Grazas. Moi ben, moitas gracias, Nati. Boas, o meu rogo é non sei se para concelleiro que leva tráfico ou mobilidade, o pasado luns, visto que pasou co apagón na Nacional 550 no paso de Rosalía de Castro polo Milladoiro, vimos que o tráfico era máis, os semáforos quedaron en ámbar e vimos que o tráfico era máis fluido que do normal, que se montan sempre moitísimos atascos. Entonces rogaría que mentras están as obras, tendendo en conta que están as interseccións que terán que estar regulados por semáforos, pero que se mire a ver se se pode que sigan en ámbar, porque efectivamente funcionou todo moito mellor, a viabilidade, a responsabilidade viaria tanto de peatóns como de vehículos foi exemplar. Entón sí que rogaría que si durante as obras se poden ter os semáforos en ámbar. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Preguntas? Unha, Ana. Luisa? A miña pregunta é sobre a Asociación de Concellos afectados pola AP9. Enterámonos de que houve unha xuntanza en Abegón do 24 de outubro de 2024 a que nos comentan que asistiu Ames, pero mentras no resto dos concellos afectados xa foron aprobando os estatutos e a súa adhesión a esta asociación, de Ames non sabemos nada. Por lo tanto, a miña pregunta é se Ames xa cobrou a totalidade do IBI, se vai facer algo, se Ames se vai adherir, se vai aprobar os estatutos. Non cobra Ames ningún concello directamente. A Diputación da Coruña acordou fai xa un ano e pico ser a que xestiona, a que lle reinvertise aos concellos o que lle tocaba a cada un, e eles son os que xestionan o cobre. Esta asociación, a asociación para reclamar non o que están pagando xa, sino para reclamar máis cartos. O Concello de Ames está asistindo a esas reunións tamén. O Concello de Ames está asistindo a esas reunións. Hai que ver como son os estatutos e como está a cuestión. Ainda hai unha reunión pendiente. Está contestada, eu creo que está contestada a pregunta. Carlos. Teño unha pregunta da veciñanza de Oca, é porque están asistindo ao taller de manualidades sen monitora dende hai meses. Obrigado. Entendo que hai o taller de manualidades en Oca e non teñen monitora. Oxe. O taller de manualidades de Oca entendo que ou se suspendeu por non asistir aos participantes ou ese grupo caeu por menos de 5 persoas. Moitas gracias, Rosalía.
Sí, ben, a miña pregunta é que, bueno, temos coñecemento polo trasladado na Mesa Local de Comercio de que o Goberno Municipal ten a intención de converter o aparcadoiro público de detrás da Policía de Bertamiráns nun estacionamento de pago, xustificando esta medida coa necesidade de fomentar a rotación de vehículos. Consideramos dende o BNG que converter un espazo público e gratuito nun servicio de pago é unha medida claramente regresiva que penaliza as persoas que usan ese aparcadoiro de forma habitual para acceder a servizos básicos ou ao traballo. A rotación non se pode usar como excusa para implantar sistemas que supoñan un custo adicional para a ciudadanía, especialmente no momento onde existen graves problemas de aparcamento na zona. Posto que se facemos un análisis de como está o aparcadoiro público, ben é certo que vostedes acaban de inaugurar dous novos aparcadoiros, o cal parabenizamos pola xestión, pero son provisionais, tal e como din vostedes, porque non son eses terreos de titularidade municipal. O outro gran aparcamento, que é o que está na Telleira, no caso de ir adiante o que é a Praza de Abastos, pois quedaría sen a maioría das zoas de aparcamento. E pois este outro que estou a falar, pois pasaría a ser de pago. Por todo iso, a miña pregunta é cal é a razón concreta que xustifica esta decisión e se ten feito algún estudo ou consulta coa veciñanza e co tecido comercial da zona, aparte de trasladalo na Mesa Local de Comercio. Se non lle importa, vou a contestarlle eu, porque ademais fun eu que trasladei esa información aos asistentes. Esa reunión, primeiro, parten vostedes dun erro, ese espazo non é público, é privado. Son todas parcelas privadas, excepto unha que negociamos recentemente, pequena, que negociamos e si é pública, pero o resto das parcelas son todas privadas, do mesmo xeito que son as que acabamos de negociar, co cal xa non é público. E outra, creo que non lle deron a información exacta do que eu manifestei nesa reunión, porque non falamos de que fose un aparcamento de pago. Falamos de outro tipo de xestión de todo ese espazo. Vale. Alexandre. Boa noite de novo. A miña pregunta vai dirixida ao Concelleiro de Urbanismo. Hai un mes preguntei por escrito e como non teño resposta aínda, pois aproveito para, se no pleno se me responde. Sobre as dúas torres de pisos no Milladoiro da promotora Lomba, xa construídas ao carón do centro de saúde, non se están a entregar os pisos aos propietarios e propietarias en tempo e forma. Se o Concello, a miña pregunta é se o Concello ten coñecemento deste problema e que se ten feito desde o Concello para tentar, na medida das posibilidades, dar solución a este problema. Obrigado. Sí, efectivamente temos coñecemento de algunhas problemáticas existentes que habían entre os propietarios e a propia promotora, que non impedían de momento dar traslado e, por tanto, escriturar esas vivendas. Polo que afectaba ao Concello, non directamente, se lle solicitou un tipo de informe por parte da suministradora de enerxía eléctrica para poder regularizar a instalación e que, por tanto, se pudera dar de alta a mesma, tanto por Industria da Xunta de Galicia como pola propia empresa suministradora. Desde o Concello se fixeron todas esas actuacións que se nos solicitou por parte da suministradora para garantizar que estaba todo conforme. Se lle remitiron os informes e, ora, lóxicamente, estamos a espera por parte da empresa suministradora pois de alta instalación e se poden escriturar as vivendas. Moi ben, moitas gracias, Carlota. En xaneiro trasladamos a necesidade de arranxar unha pingueira que hai na Telleira, concretamente no vestiario feminino onde están os secadores do pelo. Eso foi en xaneiro e a día de hoxe, mesmo hoxe pola tarde, había unha situación ali de bastante perigo pola cercanía que ten esa pingueira, repito, cos secadores do pelo. Entón, gustaríame saber se fixo algo relacionado con esta cuestión e cando se vai a arranxar definitivamente esta pingueira. Na última xuntanza mantida coa empresa concesionaria, co Ambiguan, o que nos dixeron é que estaban pendientes de que viñese un técnico para poder subir ao tellado e ver cal era o problema da pingueira, porque podía ser un problema estrutural, non era nin que o cristal ou o metacrilato estivese roto. Entonces, polo momento non me comunicaron nada, entendo que ese técnico non foi ali. De todos os xeitos, mañán non, que é festivo, o venres lle preguntarei como vai o tema. Ignati? Vale, para rematar xa, a miña pregunta é, non sei se para o Concelleira de Deportes, Concelleiro de Cultura, e respecto cal é o motivo que o Club Millarengo de xadrez que entrenaba en Milladoiro na Casa da Cultura durante un montón de anos, ora fose desplazado a Aldea Nova, tendo en conta que moitos dos participantes dese grupo son de Milladoiro.
Pois porque se cambiou, como vostede sabe, a raíz das obras que se fixeron, se cambiou o sistema de apertura e de acceso á Casa de Cultura, entonces agora cando non está aberta a cafetería, non está aberta a porta tampouco que dá ao exterior, ao interior da Casa de Cultura. Ana Couto? Boas noites. Queríamos preguntar que previsión hai de arranxo do desnivel que hai existente no camiño de Paraxó provocado por unha tapa que cada vez se van colocando máis sinais, vai ter un momento que non se pode pasar co coche. Camiño de Paraxó onde a liña azul? Sí, un pouquinho para diante. Pois en breve, 4 ou 5 días estarán empezadas as obras. Gracias. Pois creo que non hai máis preguntas. Moitas gracias a todos. Feliz día do 1º de maio. Desfruten da ponte os que poden facer.